Probando. This is Pecho 3. Contigo de 3. Lord, I can't change. Won't you fly free, bird? Yeah. Jugamos 2, contigo de 4. Dale, contigo de 4. No, 2 no porque pueden cambiar. No porque pueden cambiar. No que cambia. Pero sí hacemos pecho 3. Pero sí pecho 3, contigo de 3. Pois sí, que intro nova, ano novo. Aínda non. Ah, no. Perdón, rebobinar. Cortar. Aínda non. Que? Estamos... Como estamos? Buah. ¿Cómo están los chicos? ¿Cómo están los chicos? Vou tomar un trago este zumo de... Elixir de cebada. Zumo de trigo. Hostia, está forte o zumo de trigo este, Brindamos por este final de 2025, por Obradoiro, por los derbis, Por os derbis, Ven outro agora. por Epi. Por Epi, hai que... Por Epi. Ven outro. Ven outro. Sí, en Ourense. 10 días. Estamos na Palencia, que derbi. Ah, tamén. Y por un podcast que se ven bastante movidito, ¿no? Que 2 semanas. Sí, a verdade é que curiosas 2 semanas, non? Por primeira vez, como decía José, o Obradoiro é noticia e por unha cousa boa. Que quere decir que reventamos o máximo histórico na Liga. Maquinómetro reventado. Sí. Máxima diferencia histórica en segunda competición nacional, en este caso en primeira FEB, nun partido contra no Fiwi, pero sí Palmer. Pero Fiwi, Palma... Palmer. Fiwi... Palmer, Fiwi... Palmer, Fiwi 45, Monbus Obradoiro 115. Cal é o patrocinador de Palmer? Palmer. Solo Palma. Claro, son Palmer Basket, Mallorca Palma. Bueno, podría ser Mallorca Palma o patrocinador, pero probablemente sea Palmer. De que empresa? Non o sei, a verdad. Podes mirar o ti, cheque aí, facta. Bueno, más 70, récord histórico, además, con un pouco máis de morbo, ¿no? O feito de quitarlle o récord anterior ao Cafés Candela Breogán, que Cuidado, o tiña, creo que más 63, si non me equivoco. E, bueno, un partido que non tuvo historia desde o primeiro cuarto, un 39 a favor da Obra e unha sensación de que estaba pues, moitos pasos por riba de Palmer. Adivinen. A ver, sorpréndenos. Que mercado funciona ben nas Baleares? Turismo, Vai por aí. vale. Alquiler de coches, Acertaches unhas dúas palabras. alquiler. Inmobiliario. Ah, bueno, Unha empresa inmobiliaria. hai caixa aí. Hombre, vivir aí é carísimo, Comprar algo tal. Vivir de renta, está feo. Bueno, estaba vendo os máis menos de Palmer. Hai un... Ou seja, a Tienza leva un menos 51 en pista, En 22 minutos. É durísima, Sí, a ver, É durísimo. A ver, Palmar de 70 na casa é unha cousa, a ver, xúntanse moitas cousas. Eu creo que se xunta unha obra que estamos vendo que ahora mesmo é un rodillo ofensivo. Parece que todas as engranaxes dos sistemas de EPI están indo xa prácticamente en modo automatismo. Xúntase moita confianza por parte dos xogadores da obra, que encima, cando empezas un partido 39, despois o aro é como unha piscina, e eu creo que eles se viron superados tamén polo feito de estar fora, o sea, de estar na casa, que cun ambiente un pouco enrarecido, de feito destituen o seu adestrador despois dese partido. Eu creo que houve certo componente de un poquito camita, ¿no? Baixar os brazos e pasar. Unha vez o primeiro cuarto xa foi en plan, mira. E outro componente que obra non baixou os brazos, que habitualmente pues, relaxaste un pouco, e eu creo que aquí intentaron todos non facer máis sangue, non, mellor, pero sí que dicir, venga, pois se metemos 120 mellor que 115, vamos a chegar rodados a... creo que tamén é unha forma de respeto Sí, ao aficionado, xogar ao ao 100% partido, do partido, como sí, sí. eu veño aquí a competir, O sea, a xogar ao 100%. chegar a un rival e dicir,
tú te masacrando, vou parar, é como dicirlle son moito mellor que a ti, sabes? Sí, a ver, É superior, vamos. Xusto. e despois, que hai que recordar que sin ese más 70, o Obra estaría solo en un más 120 en average, que poñerte en 190, que ahora mismo xa superas a Leima en average xeral, co mal que empezamos con esas dúas derrotas de 20 e 15, Pero a miña pregunta é, o average xeral? en caso de empate a average particular. Por lo cual, si no partido contra a Leima da segunda volta perdésemos de 4, entraría o... Vale, o sea, sí que é importante. Ainda que estamos Que por haciendo certo, victorias. moitas gracias aos tiros libres últimos que nos regalaron. de Joe Cremo, pesetero. Xa Dios, comentaremos. que ganas de rajadoiro. O que vou decir é que realmente dis, buah, que diferencia, non? Un más 70, pero bueno, Palmer, hai que recordar que é un equipo que sí que é verdad que está colista, pero empatado a derrotas e victorias con Melilla e Cartagena, e que é un equipo que unha semana despois diso, simplemente cunha fichaxe e despois de botar a un xogador e o seu adestrador, a fichaxe, por certo, Phil Scrap, que asumiu galóns desde o día 1, Increíble. perden de 2 contra Fiwi, Ah, sí? xogando, bueno, claro, xogando fora de casa non, porque claro, casa aí nese pabillón Bueno, supoño que- pero noutro pabillón. Ou é o mesmo pabillón? non sei se xogan no mesmo, pero bueno, desplazarte aí tampouco é tan complicado. E era un pabillón que eu creo que collían aficionados dos dous equipos, pero bueno, que ao final Fiwi, que está facendo unha temporada moito máis que correcta, que están séptimos ahora mismo e que xa vimos como aquí en SAR competiron moi ben, só foron capaces de ganarlle de 2 estando casi todo o último cuarto abaixo. O sea que ese Palmer non é tan mal equipo como puido parecer, ¿no? contra Obra. Pouco que comentar, eu creo, do partido, ¿no? Quero decir que xogan todos os xogadores, 10 minutos de Cheguren e 8 de Grela, que moi ben a Cheguren, aproveitando os minutos, 10 puntos en eses 10 minutos. Un 4 de 4 de o noso Pino. amigo Ta. Metralleta. Sí. É pouco máis que destacar, eu creo. Quero dicir, todos ben, pero é que o partido non daba para máis. Quero dicir, eu estive vendo, pero con ollo posto no partido, a ver. A min pareceume xa que o acerto era tan alto, metíamos de todos lados que A sensación de que non eran capaces de subir o balón sin dificultades. 28 perdas. que é unha pasada, 28... 15 de Obra. O sea, foi un partido que, xa que ao final foi un pouco máis correcalles, ¿no? Pero... Pero ainda así un 52% en triples, Sí, no, Que é unha a ver, burrada. Tamén atopando moitos tiros liberados Sí. e todo, pero sí, eu creo que non hai moito que comentar do partido. Creo que a Obra foi superior en absolutamente todas as facetas. Porcentaxes, rebotes, asistencias, menos perdas, máis tapóns, menos faltas, non sei. Ben. Sí, partido redondo e o que máis me gustou foron un par de aficionados de Palmer en Twitter queixándose da arbitraxe. O sea, perdes de 70 e te queixas da arbitraxe, non Un par de decisiones polémicas que podrían haber cambiado el partido. Estaría guai. A verdade que sí. Ese momento con 7-26 cambia Cambias e che cambia peten dinámica. un antideportivo. Ahora, así fuera de coñas, creo que un partido eso que sí que me pareceu importante de cara a que o equipo chegara incluso cun chute de confianza máis alto, ¿no? O derbi, que é un partido que, bueno, creo que levábamos, ainda que piquitara o foco, ¿no? Dese partido durante as últimas rodas de prensa, eu creo que levaba 2 semanas no horizonte, ¿no? De todo Santiago. Sí. E a verdade é que cumpriu coas expectativas, Faltou Fanzón. Sí, foi o único. Eso, Porque... pues mira, aproveito para decirlo antes de entrar no partido, sí que nos din que comentemos. A mí chamou a atención, porque realmente Facía bo día. fixo bo día. Tiñas un desplazamento con moita xente de Coruña que probablemente lle resultaría cómodo Non ir aí. facía moito frío. No. Estábase ben. Terías feito caixa, E tes terías feito un recibimento moito máis... a benvida ás 4, pos ás 3:30 así para que a xente Sí, vaya ás 3. chegando ou ás 3. Quero decir, Eu eu creo que aí se perdeu unha oportunidade, non sei cal foi o motivo, pero bueno, é unha pena, ¿no? De cara a disfrutar os propios aficionados de que o clube xere máis ingresos e que disfrutásemos dunha xornada plena de todo, porque sí que é verdad que se acercaron ainda bastantes aficionados a recibir o equipo, pero bueno, chegaron un pouco, como sempre, escalonados, quedou un pouco máis descafinado por iso, pero con moita máis xente, pois isto podíase ter organizado quizás como único debe, ¿no? do clube onte, porque hai que dicir que 6.011 espectadores, un ambiente
do que había tempo que non se vían SAR desde xa antes do partido. Eu creo que a xente entendeu a importancia, chegouse antes, silbouse a Coruña cando entraron en pista, que creo que se xerou unha dinámica sana de rivalidade, pero Que moi ben, hai que decir que respetaron o miudiño. Sí, no, Porque viñeron outras aficións que non respetaron. Non estou falando especificamente dunha porque foron varias. Sí. Sabes? Que me parece de feito me parece unha moi mala educación. Sí. Cando vas a outro sitio, o himno é o himno e se respeta. E despois xa está. E despois sí, ti podes animar, ti podes silbar, ti podes facer o que queiras. Si podes escoitar o de Palencia, podes escoitar calquera. Pois que ganas outra vez escoitalo, Que duro, tío. Igual le cambiaron este ano e lle puxeron a de Fibui Palma, Fibui. Pois... sí. Fibui. No, pero a letra de unha Palencia durísima, en serio. Non sei, o mellor hai que ser palentino tamén para, sabes, igual ten unha idiosincrasia que si naciches ali e tal o Pode ser. pero bueno, sí. Xa preguntaremos. Sí, hai que empaparse un pouco e por cuarta vez volveremos a estar en Palencia. É a cuarta visita. Eu creo que sí, ¿no? En ano e medio, máis ou menos. Sí. Fomos ao final da Descenso de ACB, o partido de Liga, partido de Liga, o partido de playoff, e o último e agora. A ver, e porque non se nos quenta o morro para ir á Copa. Barángel nunca defraude, tío. Esperemos. 3 veces no, vamos a ver se a cuarta. Pero bueno, así que estaremos por ali. Sí. Non sabemos, a verdade é que, bueno, sí que hai que comentar un pouco iso, non sei se podemos comentar agora ou tal, Por favor. o tema dos desplazamentos, que este ano sí que se está movendo menos. Sí, xa se avisou, ¿no? Desde o clube que non sí, se... pero as peñas non están... No, tema de avisar de que hai entradas dispoñibles, porque de feito nós, que sí que tiñamos pensado ir a Palencia, pues foisenos un pouco das mans e acabamos collendo onte despois do partido quedando 30 entradas. Sí, bueno, Creo xa non que quedan. No, entrei antes e pareceume ver que o mellor son só para aficionados de Palencia, pero en fondo, que eu entendo que debe ser o fondo donde a afición visitante, antes, hai un par de horas, había 15 entradas, mira, en zona fondo, que eu entendo que sí que pode ser a nosa, ¿no? 14 entradas libres, xusto arriba de todo, nas últimas 3 filas, así que si hai xente que todavía está interesada e entra a estas alturas, pode chequear, se ainda quedan. Ali estaremos unha avanzadilla de obradoiristas. Sí, bueno, non sabemos cantos. Mañán igual sabemos máis. Sí, todo aquel que vaya que nos fale polas nosas redes e tamén nos vamos... Nos vemos no Barángel, joder. Nos bares. Ten pinta. Estaremos ali. Bueno, Comeremos onde sempre, non? Comeremos onde sempre, Sí. o de sempre, e logo iremos ao Barángel a beber o de sempre. Sí, o Ángel ou o de lado. O que sexa, sí, pero estaremos ali. nesa esquina. Bueno, e un pouco o que non era o de sempre era que Leima perdese. Primeiro partido oficial entre o Obradoiro oficial. Fora de Copa Galicia, que é partido primeiro oficial, pero partido oficial, na mesma categoría. Nunca nos enfrentáramos. E se van a ser todos partidos así, por min que dure isto noutra categoría, a poder ser. Sí. Pero a sensación, si é certo que eu creo que nós non vimos o mellor todos os partidos desta liga este ano, pero a maioría do que pudemos seguir, eu creo que quizás o partido máis completo da competición, ¿no? Partido cun ritmo trepidante desde o principio, ataques moi fluidos, moitísimo acerto e emoción, porque eu creo que a máxima do Obra, se non me equivoco, un máis 10. 9. Máis 9. Máis 9. E eles máis 5. Pois... Estivo nun puño. Sí. Hai un parcial de 12-0 do Obra e eles son un parcial de 6-0. É dicir, eso fala moito da alternancia que houve, non? 9 empates, 6 cambios de ventaxa, quero dicir, un partido moi apretado todo o tempo. É unha barbaridade, A puntuación é unha barbaridade. Eu sigo, ou seja, despois de casi 24 horas do partido, sigo me sorprendendo de... Cando se di que as defensas non foron tan malas, digo, que foron boas defensas. O que pasa que o cerdo foi moi alto. Sí, eu a sensación que teño é que se marcou moito o listón no primeiro cuarto en dous aspectos, ¿no? Creo que sí que Coruña comezan non sabendo defender pues, unhas xogadas que máis leva facendo Obra toda a tempada, que é ese pick and roll entre Leo e Dos Anxos.
E despois sí que é verdad que cando axusta, bueno, tamén dos Anxos se vai casi 12 minutos seguidos o banquillo. Despois sí que me dá a sensación de que Leima acerta moito con boas defensas do Obra, castiga desde 3, pero pouco tiro liberado e sí que facendo un pouco máis de daño, mellor con Radón sí que na zona e tal. Pero fora de eso, a sensación que daba é que todos os xogadores quitando xusto ao principio Jorgensen e Barcelo, que quizás eran os máis chamados a tomar a batuta, e Barcelo non anota ata falta de 40 segundos para acabar o primeiro cuarto. Mete un triple? Non, mete dos tiros libres e logo unha tripla nese parcial de 0 do Obra, despois do 21-26 para acabar con 31-26. E eu creo que se contaxaron todos, ¿no? Que prácticamente todos os xogadores que estiveron no partido estiveron moi acertados, quizás quitando Galán e Spite, que no tiro non estiveron moi ben por parte do Obra, sobre todo no exterior, e Jorgensen, precisamente, que foi o que estuvo máis desacertado por parte de Coruña, ¿no? Con un de 7 en triples, varios que se saen de dentro. Un de 7 en triples, Sí. Non me fixara niso. Sí, dous que lle fan a corbata. Bueno, eu creo que foi un partido atípico, Que aínda así fixo dano. Sí. Fai un par de 2+1. É un pedazo de xogador, É moi bo xogador. E o duelo con Barcelo Foi graciosísimo, tío. Foi graciosísimo. Eu, o pique, pero Barcelo metidísimo en todas as facetas do xogo, tanto arriba como abaixo. Creo que colleu a batuta de líder xunto con Leo, pero para min o partido de Barcelo primeiro, de outra categoría. Quer decir, 22 puntos, 5 de 7 en triples, 7 rebotes, nun tío de pouco máis de 80. non nos ven ben isto, Nah, pero bueno, 4 asistencias, 3 roubos, para un 31 de valoración en 30 minutos en pista e tendo que bailar coa máis fea, ¿no? Porque aparte non é un defensor excelso, pero onte estuvo en todo, o sea, meteu moitas mans, hai unha xogada que eu creo que resume claramente o seu partido, que no cuarto, cando Jorgensen está intentando asumir para meter a Coruña en partido, están creo que 5 ou 6 abaixo, que Barcelo lle aguanta 15 segundos defendendo, Jorgensen ten que volver atrás hacia medio campo e que lle empeza a aplaudir así como encantaríame que lle tivera feito trash talking, pero eu creo que estuvo superlativo. O sea, igual que o mellor Leo foi un pouco ese líder silencioso, Barcelo foi o líder ruidoso do equipo. Bueno, Leo, a ver, fixe un par de augas de tiro de 3. Bueno, 3 de 6 en triplas. Pero o resto hai que sacar o sombreiro tamén, quero dicir. En 15 minutos, É que é unha barbaridade. A ver, é certo que fai un par de faltas que son de xuzgado de guardia, e a técnica, porque eu non sabía. A técnica é a él, pero como está no banquillo, pita o banquillo. Entón, claro, eu dixen técnica, quinta, a tomar, estábamos no mediados o terceiro cuarto, dixen, a tomar por saco, quedamos en Leo. É verdad que só xoga 3 minutos despois, os 3 últimos. Sí, pero bueno, o timing que fai. Aí notouse que Epi quería que xogar ao final do partido. Sí. Sen xogar pensando. Pero o timing que fai de aguantar o balón, esos 3 minutos, xogadas largas. Sí. Triple airball. E despois de triple airball, seguinte xogada, triple. Estuvo moi ben, a verdad que o partido Leo creo que ten que, aínda que os árbitros os respetan máis que outros xogadores, non pode tampouco, xa é a segunda vez que lle pasa isto en un mes. Sí, que se xoga a quinta falta cunha técnica que iso é algo que un xogador da súa veteranía debería corrixir, ¿no? Pero bueno, hai que dicir que tamén asume moi ben o desafío Spite, ¿no? Que falábamos de que viña... Espectáculo. Sí, 24 minutos, sí que é certo que no tiro non está moi acertado, ¿no? 0 de 4 en tiros de 2, forzando un pouco a tal, pero bueno, 1 de 1 en triples, 3 de 3 en tiros libres e 7 asistencias. Para min, con 3 roubos tamén. A ver, de repente, a ver, cando chegou? Finales de novembro, pode ser? Sí, hai un mes que está aquí. Hai un mes. Bueno, está xenial xa co equipo. O vexo ben, entérase de todo, dirixe ben, asume 25 minutos nun partido super quente. No partido ata ahora máis difícil de xogar. É a nivel grupo que se metido tamén. A nivel grupo, cando acaban o partido vaise co Barcelo, collen o bombo, tal. Ben. Vese que recuperaba un pouco a felicidade que o mellor non tiña en Granada. Aí gustoume moito, no, é que hoxe, bueno, isto é unha pregunta que vos teño que facer xa. Cantas veces viste deso partido? Eu non puiden velo ningunha. 0, non viches son tensar. Ah, bueno, unha. Sí, claro. Eu tiven que velo xo. A ver, o meu plan é velo xusto cando rematemos de gravar. Sabes que oiches, levanteime por a mañá, fun a traballar e cheguei agora aquí. Claro, eu traballei tamén, tío. Só de so laburo.
Sí. Trayecto puto día, o sea, no. Bueno, no. Todo día no, Bueno. Estamos aquí. De 8 da mañá a 7 da tarde, se jolle. Bueno. 7 algo, 7 e media. O caso é que o parcial de 10-0 é todavía máis espectacular por quen se vai metendo, que son os 5 puntos de Barcelo e cambia todo cunha falta en ataque que forza precisamente Spade nun bloqueo, non sei se é de Diop ou de Tiam, Despois de perder un balón que se xira coa grada e xa saca músculo e empeza a levantar. O sea, eu creo que se lle está dando ese rol que necesitaba, ¿no? Para volver a sentirse xogador cómodo como xogador e con esa responsabilidade. E despois, máis cousas, ¿no? Creo que a clave do partido, e non se escapa a ninguén, creo que o comentan os dous adestradores na roda de prensa, foi un pouco o feito de darlle a Coruña coa súa propia medicina. Poder correr, rebotear millor que eles. O sea, e ao final, creo que gran mérito da obra estuvo por aí, ¿no? De que todos os xogadores estiveron super comprometidos, tanto co rebote, coas defensas, coas axudas, con correr a pista. E eran un duelo entre o primeiro en rebotes da Liga e o quinto por abaixo, que éramos nós. E acabamos en un 33-28 a rebotes con 12 ofensivos por parte do Obra e só 7 de Coruña. Eu creo que hai dous aspectos claves que ademais son os dous puntos que destacaron os dous entrenadores en roda de prensa. Por unha parte, que me fai moita gracia a pregunta que lle fai un periodista de Coruña que leva o Leima, que lle día o entrenador de Leima a Carlos Carles. A segunda vez que perdedes o rebote nun partido esta tempada e a outra foi contra Tizona na Copa. Creo que aí está a clave que lle dimos, que el dicía, denos un pouco da nosa propia medicina, pero non solo en correr, en xogar rápido, pero foron moi ben o rebote de ataque e as segundas oportunidades, e vese que cantos puntos metemos nós de segundas oportunidades. Creo que estás vendo nos unha 13-4. Claro, xusta, é que non lle deixas a eles, claro, segunda oportunidade que meteron 2 canastas de 2. Sí, e despois en puntos tras pérdida, que para min eso hai moito roubo que saes moi ben o contraataque. 17-6. 17-6. Claro. Cuidado, eu creo que a clave do partido está aí. Sí. Eu creo que a corrección nosa nos rebotes empezou a ser algo xa relativamente regular, É que a sensación que teño é que se involucrou moito máis os exteriores na loita do rebote, porque o mellor sí que é certo que Dos Anxos non é precisamente o mellor reboteador, pero sí é moito máis fácil que bloquee, e de feito ves varios rebotes nos que el bloquea e son Spite e Barcelo os que van ao rebote saltando. O sea, eu creo que é unha cuestión máis de activación. E bueno, o de saber que facer cada un tamén. sí, pero bueno, aí entra un punto de xa non é ser o máis alto e collelo, sabes que se te vai bloquear o grande, tú tes que ir antes que o teu Son par. sinerxias. Sí. Son sinerxias que se xeneran. Hai un par delas que de feito se ve, como hai o risco de corres, hai un terceiro rebote ofensivo que acaba collendo Didac Cuevas a 5 metros, que fai unha bandexa cun pasillo. Correcto. Claro, aí é donde entra, eu creo que un componente de responsabilidade individual de todos, de saber que te tes que activar para ir a ese rebote. E ademais a eles nesas xogadas onde a segunda oportunidade foi un pouco máis suerte tamén, Sí, pero bueno, Sí, jódeche. pero e está moi solo. Pero se liu onde estaba el solo, sabes? Sí. E logo creo que o segundo aspecto, que é o que fala moito, bueno, pregúntaselle varias veces a Epi na roda de prensa, é o tema mental. Que pues estamos vendo dende fai uns partidos co Obra que é como, joder, mentalmente van a piñón todo o partido e non se deixan ir. E sabíamos, joder, despois eu vin o Estu Leima. E coño, o Estu perde o partido no último cuarto, indo 10 ou 12 arriba. Por que? Porque o Leima mete unha cantidade de caña nos últimos cuartos, no terceiro e no cuarto, e no terceiro atragántasenos un pouco, e no cuarto, bueno, saliu cara. Pero creo que mentalmente está moi ben xestionado todo. E veselles super metidos o equipo. E creo que eso podes ter mellores ou peores xogadores, podes xogar mellor ou peor, pero a exixencia persoal e tamén a combinación do equipo creo que se está logrando, e creo que eso fai que os engranaxes funcionen moitísimo mellor. Sí, eu estou totalmente de acordo. Creo que aquí hai pues, dúas lecturas. Para min é unha victoria de moitísimo mérito, precisamente porque estás 40 minutos pico e pala,
e sobre todo que é unha victoria moi coral, ¿no? Que os 10 xogadores que xogan, porque sí que é verdad que Cheguren e Grela non xogan neste partido, pero deu unha sensación de que todos aportaron nas súas facetas e en distintos momentos do partido, ¿no? Que cando alguén non estaba un pouco fino, chegaba outro, pois eso, Spade no momento no que forza varias faltas, cos 3 tiros libres, 6 faltas recibidas, varias defensas que tamén rouba, perfecto. Anderson, na segunda parte, pa min dá un clinic de como cortar, xoga super ben desbloqueándose o pick and roll con Westerman, 2 xogadas consecutivas que acaba unha en bandexa e outra en mate, que lles volve a facer daño, que eso eu creo que non esperaba a Coruña, non estando dos Anxos que fai aí un cambio, e de feito saía Galán e saiu Anderson titular, e a primeira xogada xa é un alley-oop con Anderson, sí. Desbloquease outra vez, o sea, outras 2 veces moi ben, que aportou tamén moito en defensa, varios tapóns que, bueno, eso é outro tema do que hai que falar logo. Creo que a arbitraxe é mala, pero é mala pos dous equipos. Os dous, sí. No, para mí non é unha arbitraxe, quero dicir, podo entender queixas de Coruña e podo entender tamén moitas queixas pola nosa parte, non? Quero dicir, que ao final eu creo que é unha arbitraxe moi mala e sobre todo o nivel de técnicas para un partido que non é quente non ten sentido. Vi agora un tuit de alguén de Estudiantes. 3 técnicas. 5 técnicas. 5? Sí, 4 banquillos e a de... 4 banquillos? Sí, e a de Dida Cuevas. Buah. Sí, creo, o sea, está de Westerman no banquillo, outra, todo o banquillo de Obra que se levanta a protestar tal, a de Carles Marco, unha Dida Cuevas e outra banquillo de Coruña, que non sei a quen é. Non sei se a Diopo ou a Tiam. Pero eu creo que non é un partido de 5 técnicas. Madre de Dios. Batiruse el récord de técnicas pitadas esta xornada en primeira FEP que o vin, e pon el premio Paula Lema foi no Estudiantes Zamora que pitaron 6 técnicas. Mima, tío. E creo que foi un partido tamén guante blanco, o sea que se está indo. Eu creo que Sí, aquí solo un poquinho que de momento de Diop con... sí, hombre, pero bueno. E aí saldouse sin técnicas. Que curioso, sí, ¿no? É unha cousa rara. Bueno, técnica non sei, sí. Para min é máis de pitar Sí, no, pero digo que aí que se quentou un pouco o ambiente, que se señalan Junio e Diop, que se vai ao banquillo un pouco tal, aí saldase sin técnica. O sea, as 5 técnicas son en xogadas moito máis illadas que eso. Sí, o sea, bueno, tamén por reiteración, de ¿no? queixa, Porque, ¿no? por exemplo, a que lle pitan a un entrenador de Leima, sí. É por reiteración, é porque sale ao medio da pista e tal. Sí, a de Westerman é igual. A de Westerman é igual, aínda que non foi a Westerman, así, eu creo que porque sí que nos banquillos debeu ser quente o partido. Sí. A ver, e despois eu creo que hai unha segunda lectura do partido. Para min, Leima ten moito mérito, porque eu creo que nun partido no que eso non tes nin a Jorgensen moi fino e que sobre todo se están facendo moito daño varias veces con picarroles, canastas fáciles e tal, tendo eles que meter canastas de máis mérito, que é certo que eso non lles vai pasar sempre, ter ese acerto, ¿no? Ante, bueno, pues moitas xogadas ben defendidas, son capaces de non irse do partido en ningún momento, e é verdad que Obra, eu creo que está 15 minutos ameazando con irse todo o rato, en 7, 8, 9, que dis tú, si pasas a barreira psicolóxica dos 10, parecía que o partido, pero no, agarrábanse 9-5, 9-4, empatar, agarráronse moitas veces os partidos e hai que... creo que ese é mérito do Obra, porque é un partido moi complicado desde o punto de vista mental, porque ti te xogabas máis que eles, creo eu. Moitísimo máis. Sí. Eu creo que eles podían dar un golpe enriba da mesa de dicir, somos prácticamente indestructibles. O sea, si acabas a 2 partidos de acabar, bueno, 3 partidos de acabar a primeira volta, invicto, tendo ganado fora a Obra e a Estudiantes, Cuidado. claro, quedabache Palencia, que meteches unha pana, ¿no? En casa. Pode ser, sí. Pode Sí, ser. andaban de 20, creo, así. Sí, casi de 30. Bueno, non sei. O mellor estou liándome con outro... No, creo que sí. No, foi o... Estou liándome co Palencia Estu, que lle meteu unha pana Palencia Estu, de casi 30. Pero ganó fácil, creo, Pode ser. O caso é que... 7 do 12, fai pouco. Sí. No, ganaron de 7 nada máis. Sí, no, estaba me liando co... 82-75. Bueno, pero igualmente eu a sensación que teño é que sí, que agora se lles pode xerar máis dudas, e eu creo que hai outros equipos que van a ver que a receta é cargar o rebote e impedirlles facer o seu xogo, pero ainda así creo que son un equipo moi difícil de gañar. É que eu estou con esas, gañamos, genial, estamos a unha. Pero ganas de 4. Pero estes tíos vanse deixar moi poucos partidos, É a impresión que teño eu. A ver, a sensación O sea, que... ojalá se acostumbren un pouco a perder, pero a sensación de que un equipo vai ser un equipo que lle metan man a outros equipos vai ser moi complicado,
O sea, É que polo estilo de xogo que teñen é polo nivel de polo nivel de xogadores. E teñen un bon entrenador, a ver, ainda que Epi ganoulle, digamos, tácticamente a partida. Eu creo que a nivel de plantilla, vamos a ver, creo que a nivel de plantilla o Obra, o Leima, e diría que quizá o Estu están aí, pero o Estu non está a carburar. No. Dame a sensación, quero dicir, está pasando... Bueno, a ver, levan 3 derrotas en os dous, sabes? Pero a sensación E son diferentes. precisamente contra Leima, contra Obra e Palencia. Quero dicir, é verdad que... Somos nós o ano pasado. Sí, o sea, non se están deixando ningún partido que non se teñen que deixar, nos ano pasado sí. Bueno, nos deixamos dous que non teríamos que deixaros. Sí, correcto. Pero bueno, eu creo que a sensación que dá ahora mesmo Obra tamén é o que tú dices, están todos moi metidos, hai 10 xogadores que están completamente en dinámica, aceptando o seu rol, aportando prácticamente en todos os partidos. Non hai apagóns, no? de xogadores que dices, que desastre. E sobre todo que eres un pouco unha trituradora, porque a sensación que deu é que se Leima non é o equipo que me parece un equipazo. Sí, sí. Leima ao mellor levaba sempre unha tunda importante. Te los comes. Rompes ese más 9, polo un más 13, baixan un pouco brazos e ao mellor por nivel de confianza, porque te vas a máis 20 rápido. Sí, porque tú ves de feito como acaba de romper o partido Obra, que coa tripla de Westerman con Tiago encima a falta de 2 segundos, co triple de Barcelo en contraataque, co triple de Brito en contraataque, o sea, tens que facer xogadas de bastante risco para acabar de rematalos, ¿no? E aínda así, volven 9 arriba, a falta de un minuto, e volven A mí daí a xogada que marcou eso foi a perda de respeto do segundo gol. No, eso é antes, que eu tamén a tiña máis tal, pero é a falta de 4 minutos casi. E no anterior más 9, pero estabas no barrera. Estabas aí a punto que diste neste ataque. Sí. Eso, víamos un rebote de un tiro fallo deles, creo, ¿no? Sí. Era un momento clave tamén. Pero bueno, tamén probablemente dos poucos erros de Speito en todo o partido, ¿no? Sí, dache rabia porque no último cuarto estás 9 arriba, estás a puntiño, que eu creo que de decir, vale, quedan 4 minutos, se eu agora meto unha tripla ou saco un 2+1 ou algo, igual baixan brazos. Empeza a cheirar a victoria, sabes? No, empezan eles a xogar o mellor tamén, tú cun más 12 a falta de 3 minutos. É complicado, No mellor eles empezan a xogar pensando no average tamén. E non en ganar o partido. E quedaste nun más 7, más 8, más 10 que eu creo que nos teríamos aceptado perfectamente, que era un resultado. Hai que decir outra vez, moitísimas gracias, eu cremo pesetero sin mononeuronal, porque, quero decir, 0,9 décimas más 2 e faz unha falta. Madre mía. O sea, faz unha falta non con 9 décimas, pois se a faz con 9 décimas, vale, podo comprar, ¿no? Que falle o primeiro tiro libre, tiras o segundo a meter 3 e tes 9 décimas para empatar o partido, pero con 9 décimas recibe e faz a falta sobre a bocina, sí, bueno, quedaron 0,2 ou algo así, pois teñen que poñer algo porque... non che dá nin tempo non venga nada. Bueno, que ojalá al final de tempada nos acordemos destos dos tiros libres, ¿no? Igual o karma devolvenos a de baixar por un punto, sabes? A tripla de Kramer que nos meteu con Granada. E despois, pues, máis claves do partido, ¿no? 26 asistencias do Obra. Movendo moi ben o balón, eles 14, se non me equivoco. Eles 17, pero hai diferencia, Sí, a eso me refiro, que eu creo que o Obra... Eles moven menos o balón, é certo. Más acerto individual. Tiran máis de individualidades, tiran máis de Cuevas, de Radonjic, de Jorgensen, a veces de Cremo, que estivo desaparecido, pero non moven tanto o balón como quizá o movemos nós. Tamén é certo que non sei por que non viron ningún partido do Obra, no que está claro que Westerman e Dos Anxos xogan pick and roll sempre. E agora Westerman e Anderson. E Anderson, sí. E a min chamou moito a atención que aparte de non saber corrixir ese pick and roll central, ¿no? Se comeron varias portas atrás. E eu creo que isto Epi tiña moi pensado con Huskic. E hai varias xogadas, hai un pase de Anderson a Kravitz que acaban a liup de bandexa, hai unha porta atrás de Barrueta con Westerman. Creo que hai moita mobilidade e Barrueta e Barcelo xuntos en pista volveron os tolos por spacing. Abren moitísimo o campo. Mogollón. E despois, para min, unha mención especial ao partido de Kravitz. O sea, eu creo que
todo o que se está cagando ahora mismo o aficionado de Estudiantes vendo a este En Kravic. plan, onde estaba este tipo? Joder, onte 14 puntos, 6 rebotes, 5 ofensivos, 3 asistencias en 22 minutos. Nada, dá un clínic, Sobre todo eso, de cargar moi ben o rebote, posicionarse moi ben, cómese totalmente na pintura tanto a Tiam como a Musbarro, que é triste infeliz. Por cierto, Musbarro, madre mía. No, xa entendo porque estaba en México. Sí, porque, a ver, dalle fondo de banquillo a eles, pero ostra, o tempo o que lle vin xa lle vira un par de partidos antes e di, este tío non está carburando absolutamente nada. No, por lo menos para o que tiñamos o ano pasado con el en pista. Ti pedíralo. Pues, Querías un comenenos. Sí, claro, pero estando Kravic E dos anxos. Comer neno, non sei Kravic. Dos Anxos non pode comer un neno porque fai tarta de Santiago de forma moi dulce. Pois mira, Musbarro 20 minutos, menos 8 en pista, o segundo peor más menos de Leima, xunto con chama Dios. Isto está ben. Brnovic non chegou a xogar. No. Póñenlle 2 minutos aquí, menos 9, pero creo que non chega a saltar a pista. Bueno, non sei. E dos máis menos, que é algo que nos gusta moito falar sempre, ¿no? Precisamente Kravic é o mellor máis menos da obra, con un más 11. E cal é o segundo? O Diogo Brito, más 9. É que silencioso, Foi o que freou a Jorgensen en defensa. Fai moi bo partido en defensa. Non está acertado, é certo que ten 3 ou 4 tiros. Mete Ten un 3 tiros liberados que falla, e despois diso mete en un minuto 5 puntos cun mate cortando perfecto, Sí. unha tripla en contraataque que era a que menos había que xogarse. E antes deso, xusto, o que fai é coller un rebote ofensivo e darlle unha asistencia a un corte de Anderson tamén, que acaba en mate. O sea, en 2 minutos fai xogadas de moito mérito, 7 puntos, casi fai un roubo tamén en campo propio, e despois se epicentou. Eu entendo porque creo que o partido de Barrueta de onte, non sei se por motivación, porque é verdad que se lle viu con varios xestos, no, a cara ao banquillo. Bueno, e a calentísimo. Iba con directo en OnlyFans activado. Pero creo que é o mellor partido que lle vin a Barrueta. O sea, pódeme facer un 6 de 6 en tiros. Igual non é o mellor, é o partido máis intelixente. Por eso. Claro. O sea, a min que meta 4-4 contra Palmer, está bien, está acertado, pero para min onte está moi ben no rebote. Que decir, sin coller tanto, bloquea moito, pelea moitísimo, non concede ningún, eu creo, os seus pares. De feito, saca unha falta a Jacobo Díaz que entran eles en bonus con esa, se non me equivoco. Non fai unha mala selección de tiro. Hai de feito, o primeiro triple é o que peor tirado está, entre comillas, que está nunha esquina cun tipo de enriba e casi o mete. E despois, para min, é un partido moi inteligente tamén. Mete un 2+1, ese corte que fai con canasta e xera moito espacio. É dun tipo que xoga moi ben sen balón. Porque, Xoga mellor sin balón que con balón. Non bota, non sabe botar. E creo que é un gran executor, digamos. Sí. E mención honorífica ao señor que leva a Simón na camiseta negra azabache, Cuidado, don Alejandro Galán. Igual acertaches, por fin. Destas cousas raras que fas ti de poñer nomes... Tres Tinkers, Alejandro Galán. Bueno. Este sí que foi máis arriesgado. Sí, porque está cero arriesgado. O sea, visto... No, Este xogo leva ano e medio aquí, xa sabes como é. E que lo puxen en pretemporada. Bueno, depende que Alejandro Galán me fales. Si 2024 ou 2025. A ver, é que tin que lo puxo vendo un partido, sabes? BCL, Cuidado. Camiseta BCL. A ver, eu creo que o partido de Galán de onte, si lle quitas o tiro de 3, que... É unha O pena, a fea, porque ese 0 de 4, polo resto, 12 puntos, con 6 de 6 en tiros libres, 4 rebotes. Vemos en estadísticas 0 tapóns, pero podrían ser 3. Porque... Eu flipo que só teñamos un tapón. É tremendo, Cando vexas a repetición vas a enfadar moitísimo. No, xa me enfadei en directo. Hai unha que falta moi clara. É unha cousa increíble, tío, non deixan xogar a nada. Depois deixan xogar moito. O sea, depois hai moito contacto que non pitas. O sea, é como que costa moito deixar xogar unha xogada en interior con mans que ves claramente que dá o balón, eso sí, depois 1000 contactos nos exteriores que non se penalizan, agarróns e tal, e depois aí, como parece forza bruta, pítase o bulto, ¿no? Dá a sensación un pouco. Non sei, menos mal que non nos temos que estar acordando desas faltas.
e que algunha incluso ben, porque de feito aquelle pitan a Galán unha chapa tremenda que lle meta a Musbarro, o rebote lles quedaba a eles franco para meter unha canasta e Musbarro procede a fallar os 2 tiros libres despois de eso, así que boa falta de Galán. Moi ben, Galán. E Sempre bo no teu partido, equipo. tamén. Sí. 12 de valoración, más 6 en pista. E eu, pois es que estou moi contento. Eu tamén. Non lle saco unha lectura negativa ao partido. Nin por ambiente, creo que moi bo para facer novos abonados. Grandes días en Sar, Eu había moito tempo que non o pasaba tan ben nun partido. Igual isto de primeira FEM non está tan mal. Eu xo dixera, non me facedes caso. Eu creo que hai que intentar non descender. Ten boa pinta, O sea, 11 vitorias consecutivas casi che garantizan a permanencia. A permanencia, crees que... Incluso no, para- non para descender luchar a por playoff. CB, joder. Descender a CB, digo. Perdón. E ascender a segunda FEM? Uf, aí igual... Pero está moi divertido Deixamos ese. de xogar en Sar, eso xa non te faría tanta gracia. Bueno, todo depende da masa social, ¿no? Que se manteña. Sí, home, pero en segunda FEP xa é máis joro. Pode xogar contra Gonzalo, Buf, Goat Zalo. Gonzalo. Sigue primeiro. No, xa perdeu de outro 3 partido partidos máis, ou sí. así. Estás segundo, creo, empatado. Creo que eso, moi inteligente por parte do clube, sacar hoxe os abonos para a segunda volta. Saliron hoxe. Sí. Que aproveitas un pouco toda a efervescencia Un bo regaliño de Reis, para Así- quen invitase a alguén ao partido de Leima que lle molase, quedas como un señor. O xente que non pagou a entrada, pode, sabes, que foron así de... Vai de face. Vai de O face. sea, por exemplo, Alfonso Rueda, dirías. Por exemplo, pode... Que pagou o abono. Por exemplo, Rueda, Estaba aí... que non sabía o himno, por certo. Teño que facer un apunte, porque despois vendo o partido repetido cando poñen o himno, sí que el o vai murmurando, sí. pero está lá o Raúl que non canta o himno, excepto o final, que canta Breogán. Espectacular, Xa di nas entrevistas que ele de Breogán, tío. A ver, eso é verdade, o que pasa que... Punto. Fíxome gracia tamén, se te obreo dicindo, bueno, esta vez que vean que se respete o himno galego sin que se abuchee Breogán, e tú en plan, no... Aquí, Nunca pasou eso. no, Cando pasou iso? non sei. Nunca. Cando nos fomos a Lugo, no? E aquí eu non o recordo. Que, ao mellor algún... A ver, o de sempre, mononeuronais como eu cremo hai en todos lados, pero como algo... Eu nunca vi eso, No, eu como algo generalizado, desde logo, A non. verdade que non o vi nunca iso, O himno cántase sempre ben, normal, vamos. Sí, despois durante o himno, o sea, durante o partido se alguén canta Breogán sí que podes silbar e tal, pero fora diso eu creo que non tal. Non sei, algunha outra cousa que vos chamase a atención? No, a verdade é que non. O tifo non funcionou moi ben. Que quedou raro, ou seja, eu non vin, tampouco sacaron ninguna imaxe. Unha foto aérea, ou mellor un Sí. dron tería... Pero bueno, é que a xente non foi de blanco ou de negro. Había moita disparidade. A ver, que claro, eu creo que estas cousas Hai que por dar redes, camisetas. por redes nos vámonos enterar. Sí, pero hai xente que non. Pero hai xente que non, quero dicir, aí eu creo que, claro. E a xente ademais é moi, eu veño aquí a flirtear e a ligar, o sea, quero vir como o conxunto amarelo mostaza. Eu? No, tú non. Ah, que susto. Tú ibas coa camiseta de Alejandro Galán, que non hai nada máis de ligar que eso. Pero sabes que me encanta a mi mostaza. Bueno, sempre podemos falar de que eu non puiden ir coa camiseta de... Vamos a sortear. Vamos a poñer plataforma de afectados por David Chávez Sí. non sabendo escoller unha O sea, talla de camiseta. Non sei que é pior. Simón pagando a Liga Plus mes tras mes ou eu comprando unha camiseta. Ainda non me pagaches, tío, eso. Non teño conta tampouco. Cando me pidas. Ou eu pagando unha camiseta de 5 ou 6 anos. Así que Non podo facer bizum. Bueno, pero... Hasta día son todas excusas, Sí, sí. Bueno, todavía un podo esperar, non hai partidos no medio. Así que... Ahora mismo debo pasta a Fátima, a Guille e a Chugo. Estás aquí facendo balance de contas. negociacións. No, decimos non, debo pasta. Por eso Non hai nada que negociar. Por eso está traballando de 8 a 7. Claro. Intentando aí... A 7:30, chaval. Levantar máis cash. Casi 12 horas, Pois sí. É algo máis grave. Entre a esclavitud e ti hai un paso. Intentei pedir churrasco a 20 churrasquerías diferentes, estaban todas cerradas. En serio? Sí, Que Bueno, feo porque é detalle. Nadal. ¿No? Feísimo detalle, un luns. sí. Al final tive que ir ao Mercadona a comprar churrasco a forno.
Mercadona. Simón, ti churrasco ao forno non comes e nós non compramos en Mercadona desde que ficharon a Robertson, recordo. Menos o hummus. Eu o hummus o sigo comprando. Cortar. Vas solo por humus, non? De feito, sí, tío. Vou ali, collo 2 paquetes de hummus e marcho. E ademais, ás veces 3, porque caducan cada 3 meses, unha cousa así. Ah, sí? Sí, pero tiveron un problema de produción do hummus. Foi dramático, Problema tío. de produción sí, de sí, hummus. cheguei ao Mercadona un día Dramático, e non había hummus. Que raro, tío. Sei o que máis se vende. E colles guacamole. No, porque ponse malo. O hummus aguanta. Pero, ainda que non abras. No, se non o abres, aguanta. Pero claro, quero O decir... humus aberto 3 meses. No, 3 meses no, pero coño, eu que sei. Sabes, así non teño que ir tantas veces a Sí, que o humus aguanta igual 4 ou 5 días, non? a Mercatrona. E o... Incluso un pouco máis. Pero o guacamoles en 2 está malo, xa raro. Sí. Empeza a coller color raro. A ver, o aguacate sempre se pon malo. Non deixedes aguacate Se na oxida, neveira. se oxida. Oxídase, sí. Avocado. De feito, teslle que deixar o Avocada. oso posto. Se lle quitas o oso, oxídase moitísimo máis. Eu tamén un truco que era darlle con Ou cun limón. un pincel de aceite de oliva por encima. Ah, tamén. Tamén lle fai unha cobertura aí. Bueno, aquí... E sabedes a que altura, a que temperatura ferve o aguacate? No, pero si a cal sublima. E o chumbo? Que tal o chumbo? Sabías chumbo moi ben, sabías que as camisetas de obra sublimadas fanse o sublimar aguacate? Ah, sí. Claro. Hai unha produción de aguacates ilegais solo para as camisetas do Obradoiro, dirías? Si estás desforestando o Amazonas para eso. Perfecto, gústame. Bien, e agora vamos falar un pouco desta semana, na que nos vamos a enfrentar o domingo a Palencia, nos vamos a enfrentar o mércores a Palencia e nos vamos a enfrentar o sábado a COP. É que, claro, eu creo que a xente centrouse demasiado no partido de Leima. E nos olvidamos de que entramos... Veñen 3 partidos, 4, porque Pois logo ven ven Alicante, É que, cuidado. Bueno, hai que decir que nos estaremos en Palencia o primeiro día. Por un. O 7 non. No. Estaremos en Ourense. Presuntamente. Presuntamente, E cando- estaremos tamén no partido contra Alicante. Presuntamente. Presuntamente. Bueno, pero en Ourense... Habrá que, ainda non hai entradas, que tamén Sí. nos preguntou a xente, como podemos facer para conseguir? Pois mirando na página web do Ourense, Sí. que supoño que, a ver, F5. tamén supoño que sendo un pabellón tan Cortar. grande o Paco Paz, ten pinta de que vamos a poder ir os que queiramos. No, a ver, se é como o ano pasado, podes ir o que queiras, porque é grande, non hai afición En bo suficiente. pabellón non debería haber ningún tipo de problema por eso. Eso sí, non haberá bus, cada un que vaya no, Que se busque- no seu transporte. Sí, salvo que as peñas nos digan o contrario. Pasando claro. de que foi este ano. Pois entendo que por tema de esforzos do clube dixeron, mira, vamos delegar nas peñas o a xestión dos viaxes porque non nos dá máis, sabes? Tamén é certo que ti se tes que xestionar un viaxe de afición, tes que estar pendente, e alguén que está dedicado a outro tipo de cousas, pois ao final ten que dedicar tempo a Ahora iso. están máis a fichar e menos a organizar. Correcto, Por correcto. eso fichamos a Mica. Maica. Moi ben, Maica, moi Mica. ben. Xa o dixo Fichaxe Epi. de club, Sí, xa dixo Epi, estuvo moi ben aí el club. El club estivo moi ben traendo a Mica, eu non o quería, pero menos mal. Por lo cual, bien aí... Tamén che digo, se non tivésemos a Mica non ganábamos o partido. No. Nin de coña. 48 de valoración de Barcelo como base. Sí, seguro. Seguramente no. Sí, 15 asistencias. E Kravic 25 puntos e a campeonar. Non pinta. No, por que non? A ver, ahora, clave dos partidos contra Palencia. Hai que dicir que Palencia ven un pouco atascado, ¿no? Para o que esperábamos, está quinto ahora mismo, con 9-5 de balance, e varias derrotas, o sea, dos últimos 5 partidos de feito 3 derrotas. Sí que é certo que unha victoria contra Estudiantes de 31 e despois son derrotas contra Leima, moi razonable, contra Guipúzcoa en casa, que se sorprendeu, pero bueno, Guipúzcoa leva 6 vitorias consecutivas. Moi O sea, ben, home, xa era hora de que empezaran a carburar, sí, a ver, estaba claro que non estaba. De feito xa están sextos detrás de Palencia. Quero decir, Non tiñan equipo ben como iban. no, o sea, Non se entendía, Eu creo que a lles ver, pasou- teve un calendario de inicio tan malo, empezas perdendo 3 partidos seguidos e e xa... palmas según que non tiñas que palmar. Claro, exacto. Sí, pasou, a ver, pasoulles o que nos puido ter pasado a nós, si en vez de ganar o terceiro partido en Guipúzcoa de un, si non o ganan eles, o mellor son eles os que van para arriba. Ese partido foi caro crudo, Sí, sí. Sí. Ganan despois en pista de Fibui, pero Fiwi, Palma, Fiwi. bastante xustos, de 7, e
perden contra Fuenlabrada en casa. Bueno, en casa de Fuenlabrada, o sea, fora. E ahora ganaron ya Tizona por un cuarto, básicamente, porque 91-76 cun 29-14 no segundo cuarto. A ver, eu creo que Palencia non é o mesmo equipo que era o ano pasado, porque obviamente non é o mesmo entrenador, e Eu creo non que teñen a Krutbik. É certo que eu creo que Está en Lleida. Sí, como xogando segundo, nada, como segundo pivot, como muerto de fame. Terceiro pivot xa. Terceiro pivot? Eu creo que sí. Vale, terrible. A ver, é que xogou 2 minutos outro día. tes que poñerte en forma para xogar en ACB. Sí, presuntamente sí. Por eso Kevin Larsen pode meter 40 de valoración todos os días en LEP, pero en ACB non. En ACB non. A ver, eu que creo que pasa con Palencia, aparte de que Lezcano ainda non deu Non deu coa tecla. é que o equipo está bastante configurado para unha continuidade de Luis Gil. E seguramente Lezcano hai xogadores aí que diría eu non sei como sacarlle rendemento a estos tipos porque o meu tipo de baloncesto non vale. Probablemente para o básquet máis defensivo de Luis Gil sí que tes certas pezas que lle pode sacar un rendemento que che endurezca un partido, pero claro, ao que xogar Lezcano o mellor hai 2-3 tipos aí que me sobran. A pregunta é, porque non sei, a que xoga Lezcano? A meter máis que los outros. Home, eso xogaban todos. No, en Tizona no. Só xogaban a ver cantos metían eles. Daba igual canto meter a outro equipo aí 2 anos. E Félix Alonso xogaba con outro equipo meter a pouco. Porque meter el daba igual. Tamén é certo. No, a ver, eu pues un pouco de sempre, no, parece que pánico en la sala, pero Windering, Kunkel, Borg, Cuidado. sudores fríos. Cuidado. Pero é verdad que ahora mesmo a sensación que dá a obra que ten moitas máis armas das que obviamente tiña o ano pasado. Ahora mesmo a confianza que tes que ter despois de ganar ya Leima con 11 vitorias consecutivas e sabendo que é facer un esforzo en Palencia. Despois Copa, lectura. Que? Te la suda la Copa ou non? A ver, tema. Estas 11-2. Vamos a asumir que probablemente Alicante, ainda que este 10-3, en algún momento ten que baixar algo e sobre todo que se les lesionou Kevin Larsen, non sei para canto, pero bueno, que aí poden baixar Claro, enteiros. pero o tema é creo que xa sei por onde vas. Se non quedas primeiro, o máis probable que quedes segundo ou Xa, terceiro, pero non? se Tal non, e como se está. non ganas a Copa, Eres segundo ou terceiro. pero Sí, poderías este é un moi pasar a bo cruce. cuarto. Porque o que gaña a Copa vai pasar a segundo. Vale, pero vamos a asumir que se nós non ganamos a Copa, que se nós perdemos contra Palencia, Será Palencia quere dicir ou que Estu. ou Palencia ou Estu, bueno, ou Alicante, ¿no? Entendo, Bueno, Alicante non. entendo que Palencia ou esto. Bueno, non sei, pode haber un tapado sempre, pero Leima fora, bueno, vale, pues adiántante, pero probablemente o que te adiantes sexa o que xa está competindo contigo. Se é Palencia pode ser un pouco dramático. Non é o mesmo competir de segundo en playoff que é competir de terceiro ou competir de cuarto. Sobre todo de cuarto. Creo que competir de terceiro e de segundo mellor é unha cosa coas diferencias que estamos vendo, no? Que parece que hai este ano nunha Serie 5, se non hai problemas graves de lesións ni nada desto. E sobre todo sabendo que os equipos de EPI tardan en carburar, pero unha vez que carburan van solos, ainda que outro día nos mentiu na roda de prensa dixo que isto non é lineal, non é lineal, é exponencial. Los logaritmos, Ao final todo ten que ver con matemáticas. Os logaritmos. Exponencial. Exponencial positivo. Ah, sí, claro, si no, Sí, si no cortaremos. O sea, estamos en asíntota vertical. Estive estudiando este Nadal. Asíntota vertical, Iba a decir tiene bachillerato, pero... Pero no, fake news. A ver, o tema do partido é, claro, o mesmo que dicía Coruño. Claro, Coruño dixo unha vez que perdeu con Tizón. Este partido non nos importa, porque vamos a para ascender directo. Dixeron eso? A ver, no, dixo Leima, sabes? Dixose no ambiente de Twitter, Xa. obvio. Claro, firmas ganar o partido de Liga en Palencia e perder o de Copa. Sí. Sí. Vale, pois xa está. Entonces, damoslle unha importancia moito menor a ese partido. Eu creo que si tú eres capaz de rascar ahora mismo os dous partidos fora, De Palencia e Copa. Palencia e Cop, Sí. vas chegar ao partido con Alicante. Fas un diciembre-enero increíble. Sí, chegas ao partido Chegas contra ao- Alicante, E se ganas xogando en casa con 13 vitorias consecutivas E se en ganas, Liga. se ganas os tres, incluído Alicante, esta primeira volta firmabas antes de empezar. Firmábala antes de empezar E e non ahora- che digo como firmabas despois de ter perdido con Cantabria. Ah, no, claro, no. Despois de perder con Cantabria, dinche que vas a chegar aquí con dúas igual. Non o crees. Bueno, que vas a creer? No, crees que Se te estaba traes... todo o mundo perdido a cabeza de Epi. Crees como estafador. O sea, Cuidado era cabeza de Epi, a configuración de plantilla non sirve,
Por certo, hai un tapao aquí, Domingo 11 de xaneiro Alicante, Leima, Coruña. ás 12:15 Alicante, que quedamos para velo Domingo 11. Despois do despois do COP. Bueno, podes mirar. O COP que é o sábado. Sí, o sábado ás 7. Perfecto. 2:15. Salimos Bueno, en Ourense, non? Logo. Xa estamos aí. Mirable. É logo que facemos. dormir. Cuidado. Despois de sair, Alza sueles dormir. 18 euros. Alza 18 euros. Máximo. Duerme nas termas con Jacome. Así. Sí. Está ali, él está grabando vídeos ali con Eu vivo en concejala Ourense. esta de Jacome e a funcionar. Eu viví en Ourense 6 meses. Por motivos personales non vou explicar. No, Non bebía alcohol esa época, non salí de festa ningún día. moi ben. En 6 meses. Sí, tío. Non preguntes. Non teño excusa. Motivos que non quero explicar, bueno, unha hepatitis fulminante. Non me fai falta, pero... Así tería excusa, por lo menos. Pero... De salud estaba perfecto. Gustaría meterte che coñecido aí para ver a tu evolución. Mira, peso ahora 94 kilos, pesaba 78, iba en bici como un puto tiro. Mima, chaval. Cortar Simón, Cuidado. Era outro Bueno, no, doblar Simón. Era outro serviu. Nada, pero din que para saírme era bastante, a verdad. Está guai, A mí me gusta bastante. Eu nunca saí en Ourense. O sea, eu a viños moito de tardeo, cena, se non salín, pero a tarde molaba moito. O ambientillo está, Viños mola un huevo. está guai. Te din que de noite paf chulos e tal. Sí. E depois hai outro tapao, que 16 de xaneiro, Leima Coruña, Fiwi Palma. Fiwi. Sí. No, ese non é tapado, Tapao, como non? Eu creo que ahora crisis de resultados da que se vai a aproveitar tamén Lolo Encinas. Ahora que vai a chegar e vai a decir, chicos, a cargar el rebote. Ti pensas? No, a ver, Bueno. Lolo Encinas foi o primeiro a avisar, do de Epi. Tenéis un pedazo de entrenador. No, Tienes que darle tiempo. Dixo, literalmente. Epi es un superentrenador. Tienes que darle tiempo. Los Tenéis equipos un super equipo. Los equipos de Epi siempre terminan funcionando. Tienes que darle tiempo. Tiña razón, podemos fichar a Lolo Encinas como gurú No, como... ou como segundo entrenador. Para decirlle a Epi, tardas en funcionar, pero... Bueno, increíble. Temos a mellor racha da Liga. E por lonxe, E a segunda Guipúzcoa. Sí, e logo Estudiantes 4. E a peor, mandamos un abrazo dende aquí ao noso calvo Félix Alonso, Bueno, menos 10. Hay que apuntualizar léxicamente ese dato. Tenemos a mellor racha actual, a mellor de momento na tele. Tuxe. Só nos falta un partido para igualala e dúas para superala, non? No, dous para igualar, non? No, teñen un 12-1 e nos levamos 11 vitorias, por lo cual eles fixeron un 12-0. Ah, sí. Vale. Bueno, pois entón hai que gañar en Palencia. Hai que ganar en Palencia e en Ourense. E con eso poñémonos como... Yo creo que el mismo objetivo de obra tiene que ser ganar todo. ganar todo. Quedarte en 2, empatar a Burgos, no recuerdes. No, para mí, mira, eu firmo ahora mismo perder de 100 contra Palencia o partido de Copa e ganar todo o resto de partidos. Home. Ah, pero de Copa dices, oh, te joder, claro. Claro, pero Sí, no. pero que facendo iso xa ascendes por eso. directo. Eu tamén firmo perder o de Liga con Valencia e ganar o resto de partidos todos de... Sí. Hombre, claro. E se ganarei a todos, menos o teu, non ascendes e non tes a Copa. A ver, que é moi difícil. Bueno, pero sigues quedando segundo igualmente, vale, sí, firmamos. No, terceiro. Pero... sí, terceiro. Bueno, segundo clasificatoriamente. Xa, pero que eso Bueno, pues podemos hacer... pode che levar a engano, Si ganamos todos os partidos e acabamos con unha racha de más 25, aínda que quedes terceiro, ese duelo de playoff parece que podes ter decantado. Sí, non sei contra quen pode ser. Guipúzcoa, Fibui. Está guai para ir a... Mira, Zamora, Menorca, Mayo en Menorca, Mayo en Menorca, Mayo en Mallorca. que nos abra Mayo en Mallorca. Mayo en Mallorca. Facemos unha canción, No, ¿No? prefiro Menorca. Vamos a ver a Fer, Bigotitos. que os briguen. Por certo, Vaya partidazo está facendo, cuidado. Está ben este tipo, O sea, chegan todos ex-obradoiristas, Fer, Phil, un futuro obradoirista, Aurre Conechea, que fixo MVP da xornada recén chegado, con 2 entrenamentos, moi ben. Perfecto. Bueno, e como apunte, dicir que mañá, que xa puxeron os compañeiros de Obrallás, teñen cañas que van a ir Anderson e... Puxen aquí Barrueta, pero é Barcelo. Barcelo. Eu me puxo Barrueta. Puxen eu que se me foi a pinza e estaba pensando, seguramente acaba de ver a celebración de Barrueta e sus dos Barcelo, sí. OnlyFanses. Así que total in English, vai ser. No,
creo que fala bastante castelán Marcelo. Pero Anderson non debe falar nada. No, creo que non pero- fala nada. Bueno, pois a ver quen traduce. Bueno, pues quen sexa, pero Joder, quen queira ir a... a Guille o Andrés, ¿no? Suelen irse. Sí, Quen vaya. Sí. Pero... Vale. Ben. por O exemplo. Guille. Pablo. Sí, eu tamén me quedei en plan, quen é Guille? Pablo Andrés. Non conozco, No, estaremos por ali. sí, hai que presentar os honores a Barcelo. Sí. Así que, bueno, os que queirades ir, tedes que poñeros en contacto con Obrallas por redes sociais e ver se hai aforo, pero eso. Bien, e ahora sí. Creo que por primeira vez en este podcast, en esta breve sección de momento, creo que todos deberíamos coincidir. Xogador máis eléctrico de onte. É a intro da sección. Con un ojo al vatio e pecho tres xuntos. Chu? Sonou diferente. Sí, sí. Esta vez foi... Foi raro. Taza Choca rara. as gafas para hacer un guiño a Tábora tamén. A ver. Había desconto en Tábora nos... Sí. É certo. Como Como o tifo era eso. Tiñas desconto en Tábora. Ata o 30 de xaneiro, así que para os que levarades, estar atentos. Sí, está guai, 30 euros ou así nas gafas, non recordo. Sí. Teño na casa. Pero pensa- leváchelo. Sí, claro. Obvio. Moi ben, pola túa parte. Que tieso eres, No, pero para decorar. Bueno, según la Voz de Galicia, puxeron a mesma nota a Barcelo que a Westerman. É certo que Westerman fai un partidazo, pero é que Barcelo A ver, la Voz de Galicia puxo el partido se define por detalles en SAR. No, pero eso é porque eu vina en papel hoxe. É como que a parte da esquerda é do Obradoiro, a columna de opinión é do Obradoiro, e a parte da dereita é de Coruña. É de opinión de Coruña. É onde foi o dos detalles é na parte da dereita de Coruña. Dirías que eso pasa como nas cidades en sí mesmas? Chu. A parte da esquerda do Obradoiro como Santiago e a parte da dereita de dereitas como Coruña, por culpa de Inditex. Non sei, pero en Coruña goberna... Sí, bueno, pero da igual. Tú a veces aquí tamén pode gobernar xente que non sei, hai alternancia, pero porque a xente se que farta. Pero Oiches, Santiago Capital, por cierto. Santiago Capital. Onde cantouse Santiago Capital? Moi Hai que ben, recordar. moi ben. Escoita, Moi ben aí. Ben. O que vino da Voz de Galicia era en digital, Eu vin en papel. Pero digo, en digital era unha... tal. Sí, Pero en digital só publican a parte de Coruña. claro. Para que Porque teña clickbait. clickbait. Suscriptores solo pagan en Coruña. Que constas todo de acordo co titular, Que Sí, o partido se define por detalles, Pero o sea- de rabia porque levan toda a semana dando chapa con cousas de Leima e sudando de obra e se chega a ganar de un o Leima poría... Victoria épica, Sí, el Leima Coruña conquista a SAR, sabes? O algo así. por exemplo. Sí, Conquistar a capital. Que sí que é certo que o partido se foi por detalles, pero bueno. Sí, o sea, si entón non teñen razón. O sea, No. Sí, é como os árbitros que comiten unha faltita, en plan, pero pita faltita nos dos lados. Coherencia, por favor. Esto mismo. Bueno, eso pides moito xa. Sí. Bueno, Xogador máis eléctrico, por favor. Barcelo. Puedes decir Galán. Barcelo. Marcelo. Don Alexander Michael Barcelo. Michael Scott Barcelo. Michael Scott. Bueno, claramente para min, o sea, Con MVP. diferencia. Onde saiu a grito de MVP. Vistes, por certo, a foto que subiu a súa muller coa nena, Sí. coa camiseta de Barcelo, así. Espectacular. Hai que facer un sticker tamén. Sí, no, sticker témolo. Sticker témolo, calma. Acordamos, Da nena tamén. No, la foto de... acordamos que hai un momento no pasado, bueno, o cando quedamos fora en playoff e tal, que dimos por feito que Barcelona piraba. Sí, foi unha sorpresa moi grata cando de repente dimos conta que tiña un máis un. Ou un máis dous. Unha opción. Unha opción. E renovou. El viese feliz aquí, non tiña moitas ganas de... Non tiña pinta A ver, unha vez que se vai xa xogando no quinto mellor equipo de Alemania nunha primeira división e baixa a bájate a Alep, neno, que se diría, ¿no? O tipo algo lle debe chamar a atención de aquí e pensa que é a súa baza, ¿no? Para dirixirse un líder, subir a No CB. anterior gañas con dixo que lle flipaba España para vivir. Claro, eso que creo que tamén afecta un pouco, non? Quero dicir, a nivel familiar, Sí. se a túa mellor está te dicindo A meter, vivir en Alemania... vivir en Alemania, tío, digo eu que viví Que sair de Donostia a Alemania ten que ser un É que choque boa. gordo. Claro. E sobre todo a saber onde estaba, sabes? Porque se estás como nunha... Heidelberg, creo. Sí, pois nunha cidade destas medio industriais, porque se estás en Berlín de puta nai, pero buf,
Eu digo che que estive en 4 meses en Hanover e que quería tirarme dun cuarto piso, Aquelo era infumable. O sea, a xente o único que fai é traballar. Como Simón hoxe, Sí. Que horror, Imagínate eso todos os días e toda a xente. Sería terrible. Pois si, estuve en Heidelberg. Bueno, a rexión é moi bonita. En Heidelberg estuve, é de Baden-Baden. O sea, Bueno, Baden-Baden mola. Sí, está guai, é da parte da Selva Negra. O sea, que polo menos Bueno. tes un sitio de natureza bastante guai e tal. Claro, depois xa clima e xente, pois outro rollo. Sí, a xente non é tan amable como aquí. Bien, e o apagón da xornada, quen estuvo menos enchufado? Buah, o apagón da xornada. Pois, podémoslo deixar Valeiro. No. Eu teño bastante claro. Para mí, moi claro de feito. Non o digas. Dos Anxos. No. Jacobo Díaz. Sí, a verdade que estuvo bastante apagado, 50 e pico % en triples e só tiras un Cortar. apagón. Apagado. No, pero o apagón ten que ser dos nosos. No, en este caso no, porque que ningún dos nos está apagado. Pois eso que dixen eu. Ya, pero Que para eso non temos podes o rajadoiro, ti non pode... Estás No, estás son moi facendo distintos. overlapping. Son moi distintos. Overlapping. No, Non me está gustando esto. Rajadoiro non sería Estas Jacobo. tornas desta sección non me están O sea, gustando. vou dicir unha cousa, para mí, Jacobo Díaz, para mí, como diría Mourinho, para mí, Jacobo Díaz non é favorito a cuatro rajadoiros. Non é favorito. No, obviamente non. Non está entre 4 favoritos. Pero si en apagón. Siendo Díaz. Sí, pero Claro, é que Simón quería metelo. Por apellidarse como se apellida. Díaz Alejano. Igual lle pon aos nenos Alejano. Si es que tiene. Non, me deixémolo Valeiro. Bueno, vale, pues nada, Jacobo Díaz, triste feliz, te conocemos. Bello. Bien, David, Tócame canción. tócase canción. Bueno, que Canción chumbo, pon aquí, que podría ser canción chumbo, pero canción chumbo. Que sepades a xente que nos está a escoitar en Spotify que non sí. vai haber canción, porque estamos hasta as narices de que nos cumplamos cos temas do copyright que creíamos Presuntamente. Ao parecer estamos no punto de mira de Spotify porque poñer 30 segundos dunha canción é unha liada de 29 de dereitos de autor. Incumplir Entón, Spotify. de feito, a intro vai ser solo Moncho Fernández dicindo No, pechotres. realmente nunca tivemos ningún problema coa intro. Sí, Son o cosas- outro día sí, cando puxemos salir de Sí, pero Extremadura. coa que puxéramos todos os días, ¿no? Xa non máis xogo, non vou poñer música. No. Sí, dentro do Sí, pon a intro. No, Si no, nunca lo no, gratis. porque senón o quitan o episodio e a xente está os quitaron o episodio de Spotify. Vale. Pero probamos un con intento. 15 segundos de eso. Que no, coño. Que sí, o último monto intento. eu, vou facer o que me dé a gana. Joder, pero se foi ben hasta ahora. Pois eu non o vou escoitar, así que un oyente menos. Pero, joder, eu probaría. Se foi ben hasta ahora. Sí, pero sabes o problema, que cando quitan un episodio é un Coñazo para tener volver a que subilo. volver a subilo e tal. Entón, Pero non nos quitaron nunca ningún por esa. sí, un par de veces. O que sale varias veces. Sí. Bueno, a ver, cortar. Eu nada. O que queríades escoitar a parte musical a YouTube. Sí, podes saltar. En a YouTube sí que va a seguir, ¿no? Sí. De momento. Sí, porque en YouTube xestiona ben os dereitos de autor. Porque a xente cando sube cancións a YouTube, a xente que sube cancións dirá, pódese reutilizar aquí, pero o parecer Spotify non. Bueno, non sei por invitamos que. a todos a reportar a Spotify e intentar cancelar isto, Sí. obviamente. Nada, entón vou poñer Idols. Moi ben traído, E chamase a canción Como Barcel. No. Sabes como se chama a canción? Mr. Motivator. Como Barcelo. Como Epi. Esto vai por Epi. Diego Epifanio, lo. Ainda hai xente que non está na pineta. Queda pouco sitio, O sea, o que queira Sí, subir, sí. que se suba xa. E os billetes empezan a estar cada vez máis caros. Especulamos ben, non sei. Entón, grupo da hostia, Meten uns pogazos guapos. Para xente que teña un gusto musical parecido a nós, eu fago unha recomendación que, se non me equivoco, este ano na xira europea de Foo Fighters, os seus teloneiros van a ser Idols e Fat Dog. Espectacular. Xa postos aquí, ahora despois de poñer Idols, os dous. Así que para todos aqueles que vos guste este tipo de música, estaría moi ben. Creo que son en Italia, Alemania e outro sitio máis. Pero poden ser 3 concertos retronchos. Pois sí. Remotivators, diría. Entón nada, deixo vos con este grupazo inglés, Idols,
Mr. Motivator, vai por ti, Epi. Repeat after me. And I intend to go, go, go. Like Conor McGregor with a samurai sword on rollerblades. Like Vaseline Lomo, Jacob after 4 pints of Gatorade. Like Kathleen Hanna with bear claws, grabbing Trump by the pussy. Like Delia Smith after 10 Chardonnays, baking me a nice cookie. How'd you like them cliches? Let's seize the day, all hold hands just the bricks away. Let's seize the day, all hold hands just the bricks away. You can do it. You can do it. Epifanio. Queremos. Ahora sí. Ai, ahora sí. Uf. Nunca pensei. Mira que non lle teño así ninguna falta de aprecio a Coruña, nin a Leima, comparado con outros equipos que o mellor podes ter pique, porque era a primeira vez que xogamos contra eles. Pero que rajadoiro nos van a dar, así que benvidos ao rajadoiro. Non eres consciente, pero que además a min, si me deixades, eu encho os 4 ocos, E además cada un con unha peli. Deixamos que encha os 4 ocos. Cada un con un adxetivo. A ver, bueno decir eu tamén. Por favor. Diop. Ilimane Diop, fracasado. Fracasado, Vale, perfecto. Bien. Obviamente, Joe Cremo, pesetero mononeuronal. Pesetero por José, esto hay que decirlo, pero mononeuronal por esa falta. Obvio, sí, ¿no? Está todo xustificado. Sí, no. O sea, é o máis xustificado que pode existir. Obviamente, Dino Radonjic, morto de fame. Sí, sí. Sí, ¿no? Correcto. Y Dira Cuevas, Pesetero outra vez. Toda a vez. según José, que yo gritó onte no partido, presidiario. Presidiario. Somos yo presidiario yo. Sí, iba a repetir morto de fame o pesetero, pero no sé. No, gústame, Presidiario está bien. Gústame. Sí, no, é que además son como moi fáciles os 4. A ver, teríamoslo... Está moi ben que dixeras ti, porque así xa non o temos que dicir nós. Porque íbamos a decir esos. Sí, ¿no? Así que... Fantástico. Fantastic. Tamén Y- podemos meter Sí. o manager de Jorgensen. Por telo engañado co de Palencia e Valencia. Non, por non conseguir un equipo en ACB. Ah, bueno. Pero, bueno, entón, manager de Jorgensen, estafador, claramente. Y mención especial, non vamos a meter en votación a ningún destos dous, pero Paula Leima, leimanista, Leimanista. tecniquista, Sí, máis que leimanista é tecniquista. E protagonista. tamén, Como lle gusta, Mira que levamos tempo sin que nos arbitre, que felices estamos sendo. Non fai tanto, para un mes. Bueno, por eso. O sea, está moi razonable. Estou moi enfadado con esta sección, por certo. Por que? Co rajadoiro. Gañei eu outro día. No, por eso. Ah, Xa non me acordo, pero pode ser. Eduardo Pascual. Ah, bueno, sí, triste e infeliz. Pero Bruce Springsteen non te coñece. por que estás enfadado? Porque non hai ni un entrenador que nos este xustificando despois Xa, facer unha mención, porque quer dicir, vale, Carlos Marcos, sí, acaba con a técnica, está un pouco quente e tal, pero chega a roda de prensa, palabras moi agradables, moi majete. Sabes cal é, creo, o problema? Temos Que que, nos deixar, vamos a rodas de temos que prensa. deixar de ir das roldas de prensa do equipo visitante. Xa sei que non ten sentido. Para xerar animadversión hacia os... Sí, hacia sí, os porque estados. senón no... Buah. Ou ir a todas as rodas de prensa e preguntarlles, porque nunca preguntamos nada do adestrador visitante, e preguntarlle, mira, aquí temos unha tradición que é o rajadoiro, donde crees que estás tú en entrenadores máis hateables da liga? Do 1-17. Bueno, eso se foron as cañas despois do partido, sí que yo poderíamos preguntar, pero na rolda de prensa Podese cortar. tamén. Non é 16, non?
No, tengo 17, hai 17 adestradores. A don Diego non se pode meter. Bueno, eles sí, teñen que pensar se son máis ou menos hiteables que Diego. Non por nós, Quer dicir, aí é unha pregunta hacia a súa valoración da súa persoa. Bien, e agora vamos Bueno, Simón, supoño que traballaches e non o puideches facer. Pero... Pues sabes o peor? Que linme casi todo, Joder, pues había varios, sobre todo do teu forista favorito. O de Miguel Rufino, non? Xa se caldices, en concreto. Pero non os estás preparados. Igual o encontro moi rápido. Vale, pues vou facendo as preguntas dos afeccionados e deixamos a sección Foro CB mentras Simón disocia. Veña. Por lo menos decir ese. Vale, pregúntanos un pouco, que eu creo que xa o mencionamos Temos os un pouco. nomes de xente que nos preguntou? No, houve moita interacción. Tamén outra cosa que non me costaría nada tamén ver, por outra parte. Mira, vou empezar polas de Twitter e así acabamos antes. Bueno, venga, va. Vamos por orden cronolóxico, isto encántame. Pregúntanos Dis Esgo DC, que sea de Santiago DC, supoño. Debemos... No, non é por eso. Gloria eterna a nuestro norcoreano favorito. Va. Simón, di quen puxo eso no foro. Despois xúntanos todos, por favor. John Birks. Como? John Birks. John Birks, foto de Epi, ao máis puro estilo Kim Jong-un. Gloria eterna a nuestro norcoreano favorito. Sí. Perfecto. Espectáculo. Ben, vai vos gustar moito esta pregunta e ponnos que valoréis si el staff debería encomendarle a Barrueta un mortadelo por partido a cambio de un par de triples menos, facendo claramente referencia a cando lle salta por riba a Joe Cremo, que queda unha foto moi graciosa, que por certo menos mal que non se levantou para tirar de tres, porque A, 3 tiros, B, lesión de Cremo, C, lesión de Barrueta, porque... Sí, porque o leva por diante, pero vaya chimpo. cuidado, vaya pernas, chaval. Ventajas: minaría la moral del rival y añadiría material para el TikTok. Por un par no, por un triple menos igual sí. Hai que dicirlle a Disgo DC. que ten que poñer ventaxas e inconvintes. Que inconvenientes habría? Non sei. Presuntamente. Ele é o que fai a Risco de pregunta. lesións para Junio. Por cierto, que pedime José que dixera. Sí. Fichar Barrueta. Fichar Barrueta. Fichar Barrueta. Vale, bien, perfecto. Pam. Tamén dixo outra gocha que quería que dixera, pero non vou dicir. Non o vas a dicir. Mellor. Bueno, quero dicir Chamar estafador a alguén. Bueno, E non foi o manager de Cremo, tamén nos pregunta Levadoiro Cap que si podemos facer unha actualización da asamblea do clube se temos algo máis de info. A verdade é que hai que dicir que Cero ningún de info. nós somos accionistas, entón non podemos ir, pero sí que hai un resumo que fixo o usuario Marrozos no foro ACB falando un pouco das contas e todo isto, que está interesante, así que se queredes entrar, creo que está no hilo xeral. Que dixeches? Marrozos. Non me consta. Ten algunha rima? Marrozos. Terá. Non conozco. O que encontrei foi este, mira. Vale, ese é un moi bo, hai outro de Rufino, creo que no outro no, xusto. Sí, no de- pode sacar no, captura. Pero pódelo leer xa, así. Venga, vamos intercalando. Vale. Miguel Rufino en Foro CB. Visto lo del susto de hoy de Spade, me remonto a las palabras de un sabio forero que dijo: qué derroche oficial otra base, qué configuración de mierda de la plantilla y qué entrenador más sobrevalorado, así nos subimos. Resumen del primer resumen del primer de este santísimo foro. ¿Cómo leer esto? No, eu creo que está redactado regular, porque a mí tamén me costou lelo. Entonces, ou tú e eu non temos bachillerato, que podría ser, ou Miguel Rufino non ten bachillerato, que podría ser. Podría ser tamén. Por outra parte. Vale. Bien, esta era a pregunta que iba eu. Mr. Verdades. Mr. Verdades, que pregunta? Que pregunta? Verdades ou mentiras? Gustaríame que faledes do rendemento de Denzel Anderson, xa que me parece moi superior a Galán e ten menos minutos. Son alapivos diferentes, pero o rendemento no tiro de Galán é nefasto. Sí e non. O sea, non creo que sexa un rendemento moito maior. Creo que son dúas veces moi complementarias. Sí, sí. Creo que Epi sí que é verdad que é un adestrador que ten moi fixo o seu 5 tipo. O sea, é todo o contrario a Claudio Giraldez. Repite. Xusto. Sí. E mola lle Galán. Sí, e Galán hai que decir que está dando un rendemento con Epi que desde logo non deu o ano pasado. Para nada. Eu creo que Epi está mellorando moito a Galán. Sí, bueno, Ou Epi está mellorando sacar a todos. Epi está mellorando a todo o mundo, salvo os dos que se lesionaron, pobriños. Non nos mellorou nada. Copa África, Zambia 0, Marrocos 3. Baloncesto ou fútbol. Ai, Dios mío. Pero sí que é certo que o mellor Anderson
como que en ataque luce un pouquiño máis que Galán, en defensa tamén o fai moi ben, pero Galán me dá a sensación que fai moi bo traballo, fajador, Sucio. Pero Tamén es que que fai Anderson, sinceramente, Sí, eu creo que son distintos pero complementarios. Para min, eu creo que os dos están a un nivel parello. E tampouco hai tanta disparidade de minutos, non? Sácame tú a data, porque estou aquí coa... Xa encontrei o segundo... Vale. De Rufino, venga, Tenemos 10. metemos segundo tremendo forardo. A ver se este o leo mellor. Va. Gracias, Junior. Hoy volviste a tus orígenes de desnudez y te paseaste en pelotas por el multiusos Fontes do Sar. Nuestro TikToker hot cubano decidió que era día de pasear sin ropa por el campo. Como te quiero, macho. Sí, creo que será o mellor resumo do partido, básicamente. Bien, Pois mira, la data. Big Data. 18 minutos 57 de Para? media para señor Alejandro Galán. 19 minutos 37, O sea, 40 segundos. mesma valoración. Sí que é certo que Galán pois ten un paupérrimo 27,3%. A mí non me parece paupérrimo. É mellor porcentaxe de triples que de Mikovic o ano pasado en tiros libres. Roland Denzel ten un 34%, que está bastante ben para o Pouco que esperaba. viña facendo. Sí. Pero en valoración están igual, 6 e pico. Sí, eu creo 6 que e pico. Creo Galán que- entra mellor. O sea, é capaz de baixar a pelota e penetrar e sacar faltas ou canastas fáciles, sobre todo a aro pasado, que é por onde lle gusta ir. E Anderson, pues, probablemente tamén está aportando máis con esa ameaza exterior. Creo que é o xogador da liga que máis faltas de tiro de recibe de tiro de tres e con porcentaxes A ver, correctas. ao final son dous xogadores de rol, de equipo. Pegamentos. Non Eu creo que son os dos pegamentos do equipo. É que non necesitas máis, porque tes treses que meten moitos puntos, tes a Parrueta, tes a Barcelo, tes a Speit, tes a Kravitz, que queres que siga? No, estou totalmente de acordo. E eso, podemoslo hilar con tres preguntas que non vou buscar de quen son exactamente, pero que é: creéis que hai que fichar un 4? Hai que fichar? Llega la plantilla tal y como está? Sí. Sí. Ahora mismo, sí. Sí. Eu creo que ahora mismo hai que esperar. Vemos como vai indo. Se hai algún contratempo, alguna lesión, tes marxe, tes unha ficha de extra. E ahora mismo o equipo está conxuntadísimo. O sea, Calma. é que non creo que Epi queira unha peza máis. De feito sería Igual se Sería encerra nun monasterio, se traen a outro tipo. malo para o equipo traer a ver, agora non se vai traer Contraproducente. completamente, porque tes que integralo, tes que facer moitas cousas, e estamos vendo E quitarlle rol a outros xogadores. Ahora mismo está todo, eu creo que moi ben repartido. Parece, además da sensación, a sensación que teño é que todo o mundo está contento, sí, ¿no? ata o que xoga 5 minutos por partido está contento. Ninguén xoga 5 minutos por partido en xeral. Bueno, canto xogou Quintela no Sí, bueno, pero por faltas, non é o seu minutaxe habitual, a eso me refiro. Sí, pero bueno, es que está moi ben repartido todo, que a xente sae ao partido, ou seja, os xogadores saen ao partido sabendo o que teñen que facer, e como saben que teñen ese rol e o fan ben nese rol, están contentos. E porque ganas, que eso tamén te fai estar claro, contento. é que claro que Cada partido- lle preguntaches a Epi como xestionaba No, a pero- victoria, no, pero díxoche, referíame- nada, moi ben. Sí, é moi fácil, pero referíame tamén a como xestionar eses últimos minutos antes de ganar, que Sí, parecía complicada, xestión emocional. No. Lógicamente, pues cada xogador, pues eso. Estaba me metendo contigo. Sí. Buena pregunta, Home, facemos as mellores preguntas porque somos os únicos que vamos. Sí. Bien, pregúntanos tamén que, bueno, non nos preguntan, de feito, deixan aí o aire, que está bien. Molaba hablar del rendimiento de la segunda unidad o del paso delante de Galán en los últimos partidos, por lo cual, contradeciendo a anterior pregunta, sí, eu creo que xa, como o de Galán xa está comentado, ¿no? Quero dicir, xa falamos de que claramente está crecendo, falta o tiro exterior, e o rendimento da segunda unidad, pois sí, é que hai 10 tipos, por lo cual non creo que haya unha segunda unidade Para mí como non tal. hai segunda unidade. O sea, Hai segundos espadas, pero non segunda unidade como tal. Quero dicir, pero non ves unha diferencia clarísima No. de cando está un en pista ou outro, quero dicir, entre dos Anxos e Kravitz, a quen prefires? Entre Junior e Eu prefiro un dos dous, gustame máis un dos dous. Sí. Sí. Gústache máis, pero quero dicir, non estás preocupado se está outro na pista, No. sabes? Vas a preguntar que me gusta máis. Quen te gusta máis? Galán, porque puxeches o nome na camiseta. No, dices entre... entre dos Anxos e dos Anxos Kravitz, e ¿no? Kravitz. Gústache Kravitz porque é base, tío. Sí. A mí me gusta máis Kravitz. E zurdo.
Pero a min gustame este Kravitz, porque o Kravitz do ano pasado non me gustaba nada. Pero non me tiña que gustar porque xogaban Pero estudiantes. tal y como están ahora mismo, Javi se aporta muchas cosas, tío. Sí. Ahora mismo. Ahora mismo. Para mí. Dejan Kravitz es un pedazo de jugador. Para mí. Bien. No me recuerda a jugador que un año atrás jugaban en Estudiantes. No reconozco. E el Zaragoza, 2 años atrás. Ah, no, ese sí parece máis. Sí se parece un pouco máis, sí. Pero tampouco moito, Juega en Getafe. Getafe. Ojalá. Increíble. Bien. Dos preguntas que eu creo que están bastante hiladas e vou nas facer ao revés tamén por parte de Rubén Ramos, que nos pregunta: ¿Epi hace mejor a los jugadores? Sí. Presuntamente sí. O sea, quero dicir, estamos vendo que xogadores que estaban aquí ano pasado están dando un rendemento moito maior, como Galán ou Barcelo. O sea, eu creo que son claramente os dous máis. Incluso Quintel. Sí, pero bueno, Porque quizás está no non seu hai... rol. Sí, pero eu creo que o mellor o problema de Quintero ano pasado non era que non tiveron un adestrador que o potenciara, sino que estuvo tendo que facer cousas que non, exacto, De fora feito, de... en concreto, para os puntos fuertes de Quintela, Félix Alonso podía funcionar ben. Sí, pero Ese defensivo, tal. pero nesa o sea, nesa posición e ese rol que tuvo que adoptar, eu creo que se lle vían máis as costuras, ¿no? Sí. Pero eu creo que o paso adiante de Barcelo, e aquí ven a pregunta que hila, Barcelo es ACB. Partidos como de onte ten hueco en ACB, claramente. O sea, eu creo que... Eu non entendo que non este en ACB, sinceramente. O físico. Sí, duda co físico seguramente. Pero bueno, si puede estar Jasiel, Vamos a ver. Con esa Entre mentalidad. Jasiel e Barcelo, con quen quedas? con Jasiel. Todas mienten. Todas. Incluida a mujer de Barcelo, según Jasiel. Claro, a ver, eu... Porque saíron unhas declaracións moi duras que non sei se o biche desde o do adestrador de Granada, adestrador de Granada que pronto pode deixar de ser o entrenador de Granada. Esto dixo? se dito. que dixo que firmaron no Que contrato. non le vamos a pasar ni una, que si fai calquera mínima falta de disciplina, compromiso Jasiel, a la puta calle. Porque é un pouco de desarrollo. Bueno, Saiu liara o coa con selección. República Dominicana o mes pasado nas ventas, viron no de festa o día antes dun partido tal e desconvocaron no fora da convocatoria e tal, e dixo, no, aquí non vamos a pasar ni una tontería. Claro, nos hemos cubierto para esta situación. O tipo é moi bo, pero creo que se lle vai a pinza bastante. Bueno, pues él sabrá, porque así, si non fas carreira. No, claro. Probablemente. A ver, que tiña tatuado todas mienten. Claro, é que non é que só teña a gorra, é que o tenta todo no pescozo. Fala xa dun nivel. Cuidado, Baixo, cuidado. nivel baixo. Bueno, o nivel alto, claro, por outra parte. Bien, e as outras preguntas que nos quedan, espérate que ahora nos quedaban as de Instagram, a ver se teño algunha máis. Aquí está. Ui, alguén puxo Barruta Metralleta. Barruta Metralleta, sí. Eso nos gusta. Temos Vamos a ver. temos stickers. Bueno, canto vai durar o suflé? Infinito, Paco Nogueiras. Pa sempre. Infinito. O sea, ata que se vaya Epi. Non é soufflé, é brownie que non se deshincha. Ah, bien. Barruta Metralleta celebrando na cara do banquillo do Leima. Sí, xa dixemos que estaba quentísimo. Pois nada, o resto de que xa fomos falando. Bueno, un que pon da fonía ben levada, grandes ar, son ese. Tuve que tomarme 2 antiinflamatorios para poder vir a gravar. Ah, sí? Sí. Ah, no, eu Moi estou- tétrico estaba. Estou bastante ben. Estaba tan nervioso, tío, que non disfrutei do partido. No. O sea, disfruteino, pero póñome tan tenso e sufro tanto que estou así como, sí, o paso mal. Eu a 40 segundos que íbamos 6 arriba. Tamén é certo que casi me tiro encima de Simonca. Cando A rematamos. 40 segundos íbamos 6 arriba, creo, ¿no? Más o menos. Cando se empezou a cantar de lo, zona norte. ¿Te conta? Sí. Cando estaban cantando eso, eu pensaba, quedan 40 segundos, non estou tranquilo aínda. Sí, pero eso se puxeron a 2. A falta de 0,9. Nah, todo controlado. Sí, moi dentro. Bien, quero vos dicir un par de cousas, porque recordo vos que tiñamos unha sección nova que non metemos. Certo. Vamos a presentar a Simón. Bah, Simón nin siquiera sabe. E despois, quero vos dicir dunha nova sección que vin outro día un vídeo que me gustou moito e que creo que poderíamos implementar para a nosa sección musical, que non é para hoxe, é para prepararla para o día seguinte. Veña. Que tamén quero involucrar os nosos ointes, o sea que aos que vos gusta a parte musical, quedadevos. Bien, a sección, que isto é moi gracioso, inventos do capitalismo innecesarios. Como, por exemplo, vou a iniciar esta sección. Eu xa sei, 2, 3, joder, fácil. Claro, pois cada día un. Intentando ser o máis despiadado posible con ese invento. As bufandas como prenda de vestir. Como prenda deportiva para xitar, bien, como para vestir, cortar. Por qué?
O sea, ¿Por qué? Especifica. ¿Te refieres? No, a ver. No. ¿Me refiero? Estás te refiriendo a que. Como atrezo. Claro, obvio. O La sea, bufanda para abrigar funciona muy bien. sí, pero quiero decir, Dis como complemento de moda. Claro, Sí, claro. como un bolso. O sea, quero dicir, O se leva un bolso, o sea, que se leva un móvil. Creo que non coñezo ni unha soa persoa que utilice bufanda para abrigarse. Eu, ás veces que a puxen, sí. E por que tes unha? Porque te veches tanto frío no cuello que nunca... Hostia, tío, en Bélxica facía moito Tío, frío, cando vivía ali. mítico día que che entra o frío por pescozo, tupe todos os huecos, e hostia. Vas quentiño, se pones Sí, un sí. gorro enriba. Ahora, hai xente que usa así como floxa. Así colgado. Claro, tú Vale, lo que sí. estás criticando é Porque mola. porque tes que poñer... A ver, critico tamén a do frío, quero dicir, No, frío. para mí, A do frío funciona ben, aquí non temos cultura porque aquí non fai frío. claro, aquí. O sea, En Santiago hai que ter frío aquí hai frío dous días ao ano. e non frío de bufanda. Claro. No. Claro. Aquí completamente innecesario. De O sea, feito, podes non se poñer deberían a- vender Non se deberían vender bufandas aquí que non sexan do Obradoiro ou do Compos. Correcto. Creo. Pues, Para mí, Correcto. Bien. Bueno, fruxiña, Sí, a bufanda frouxiña que non nos gusta. se que dicir, de das que teño. Chubo. Uf, Vou indo eu, teño varias, Eu que hai unha que me dixo José que é increíble, pero bueno, deixar para un... podela decirse. No. É que iba a sacar unha, pero é que xa temos falado moitas veces. Igual, pero a audiencia non o sabe. A Salomon para andar por cidade. Bueno, pero eso non me invento para eso. Claro, eso é unha Un concepción. mal uso. Claro. Non é un mal uso, porque agora xa están vendendo Home, as campañas de marketing. Home, joder, claro, di como empresa a xente as compra, pero non un invento como tal. Claro, non se inventou O que para... faz é aforrar en materiales, porque da igual que os materiales sean malos, porque son para andar por ciudad. A xente ten o que quere, sube o precio. Salomon vende máis Podemos- caro con materiales máis baratos. Podemos decir inventos barra necesidades que che xera o capitalismo. Porque é unha necesidade que te está xerando. Sí, vale. Messi, para corregir. Frouxiña, tamén. Sí. Bife. Que te bife aí. Bueno, Como te bife. ti podes comprar unha Salomon ou eu compro unha bufanda. No, Joder, é para que, vestir, no. é que vos sabedes que eu, bueno, fixen, O bife, no, hacia mí. fixen máis, agora algo, pero bueno, fixen bastante trail, e Salomon Boa zapa. era unhas zapas moi boas, tío. E agora, cada vez son máis caras, E son peores. cada vez son peores. Bueno, que cada vez son máis de cidade. Sí. Claro. O sea, Claro, son para pasear por... aparte, antes de esto, Pola xa Alameda. Pola Salomon Alameda. estaba cambiando un pouco o seu concepto de zapatilla robusta, con suela firme e tal, o rollito acolchado que está de moda ahora por Hoka e tal. E xa non estaba sendo o mismo que era antes, pero isto xa foi, acabo de rematar, tío. Cortar Salomon, Aparte que diría. eran tan mal con vaqueros que a xente... Van de retrasados. Pero como se poñen en Coruña, sabes? E quedan fatal. Ando, pero está de moda, entón... Como... O sea, crees quedan que- fatal con vaqueros, tío. Mira, son moi feas. eu vou A mí facer- non me gustan nada. Fagos unha A pregunta. ver, os de Ñou están bastante chulos. Sí, pero porque vas a correr con Pero el, vas non a a No, vestir. correr. pero a mí... Sí, con vaqueros no, claro. Claro. A miña pregunta é, de entre estas 4 persoas, quen credes que utiliza Salomon paseando por diante da Torre de Hércules? Dida Cuevas, Dino Radončić, Ilimane Diop ou Joe Cremo? Barrueta. No, Barrueta non se calza, vai desnudo. Hoxe foi a Coruña, Vou votar por Dino Radončić. Pégame moitísimo que teña máis... Sabes que tamén. seguramente o faga co que lle gusta ir a moda dos Anxos. Uf, Nunca o viches vestido? Buah, vai moderno, pero moderno remoderno. Sí. Sí, con gafitas, cosas así con pelito, todo así. Bueno, con pelito como él. Tamén ten pelito, Mon pelo, sí. Bueno, vale, e Simón? Vou decir a plancha. Buah, é moi boa, Bueno, por non dicir a plancha de pelo, pero bueno, eso xa me parece ben. Xa. O sea, dirías a plancha en xeral No, a non a plancha de ser, a non facer ser que carne. sexa de carne. Claro. Exacto. Claro, o sea, plancha de roupa. Sí, a plancha de roupa. O sea, eu creo que nos estafaron creando esa necesidade de que a roupa ten que estar lisa, senón non nos vale. Vale, pero O sea, dicir, hai unha... por qué? Vale, Que pero sentido ten, realmente? facemos unha pequena excepción. Aparte, primeiro, se cando está mollada a sacudes ben antes de tendela, se non é unha camisa, que eu non uso nunca as camisas, así que me da igual. Claro. Aí iba a miña puntualización. Bueno, Creo camisas é outra cousa porque ten un rollo tal, pero eu xa non vou desarrollar. a xente que necesita vestir... Non deberías ter en casa.
creo que deberían existir plancherías para xente que só teñan esa función para xente que lle obriguen a traballar en camisa. Chámase lavandería de family. Sí, o fan. Sí, pero pero que debería ser, cada vez hai que hiperespecializarse máis, tío. Tú cada vez no teu traballo eres máis especialista, planchería. Eu non creo poñer camisas, entonces nin pa eso, siento, tío. Viste normal, tío, ese é ser un payaso, joder. Estoy harto, estos huevos xa, xa. Que ben o teu traballo, Estásme insultar un pouco, pero bueno. A ti non te obrigan a traballar en camisa. No, pero ás veces está ben poñela. Bueno, depende en que contextos. Por exemplo, en congresos, a min gusta ir con camisa mamarracha para que a xente me mire a min a camisa en vez de fixarse no que digo. Pero eso está moi ben. Está moi ben tirado. Aprendino dun tipo que veu no primeiro congreso que fun, que viña con unha camisa que era unha cervexa, que tiña aquí a espuma e todo o resto ese color ocre. Pero sabes que tamén é un pouco contraproducente? Sí. Por qué? Porque a xente se levas unha camiseta ou unha camisa que chama a atención, a xente vai se fixar moito en ti e logo poden che ir a preguntar, entón quédase no, porque non saben de que estás falando, porque están mirando todo o rato a camisa. Sí que saben. En calquer caso, a plancha ben tirado. Creo que a xente que plancha calcetins debería ir á cárcel. Pero hai xente que plancha calcetins, tío. Como? Que sí, que hai xente que plancha hasta os calzoncillos. Pero constame que eso é inconstitucional. Pa Portugal mandamosche. Verdad, a roupa que sale mollada, húmeda, de lavadora, a sacudes ben por arriba e por abaixo, por os dos extremos, contra as pernas e pero para min é máis a perda de tempo da túa vida, que estás perdendo tempo en planchar. Sabes, podes dedicarte a ponte a ver partidos do Obradoiro o de EPI, de outros equipos de EPI. Outros equipos de EPI, pero non planches, tío. Para que pagas a suscripción á Liga? Estou me aguantando para non dicir máis, No, deixo para o seguinte. Vamos dando. Sabíamos que che iba a gustar o... Este está guai. Pero o ser humano tan retrasado. Vou dicir un que non invento como tal, porque non iba a dicir nunca. Venga. O cordel de levar o iPhone de bolso. No, sí que é un invento, hai unha cousa peor. Eu iba a decir, eu tiña o das gafas. As cousas estas de colores que son como si fora, non sé, crees que levas un collar hawaiano e levas aí para levar colgadas as gafas, para que? Para non olvidarte de que levas gafas, imbécil. É para comodidade, supoño. Comodidade de que? Comodidade de levalas postas, non levalas aquí colgadas. Pero a xente que leva colgado o móvil así. Pero se ti sabes que fai pouco, eso sí que non é un invento, pero sacaron un rollo específico, isto vai en contra da miña cultura tecnolóxica, para Apple, unha merda de bolso de móvil que vale 150 pavos. Para min hai unha mellor, ao final vamos a dicir todas. Para min hai unha mellor que cando sacan os AirPods, claro, os AirPods novos que por fin son inalámbricos, todo hostia, en plan, hostia, é unha goma que se engancha para que non se te caigan. Ao final son AirPods alámbricos con unha goma. Valía pasta, tío. O sea, claro, igual vale 30 euros ou 40 euros. Un cable que che conecta para que non os perdas. É unha goma co borde así en plan cilíndrico que se metía, sabes, ao fin do casco, para que non se caigan. Pero, vamos a ver, xustamente son así por comodidade. É o reivindicarlos, que quedaban como así, sabes? Sí, pero esos foron os primeiros que saíron inalámbricos. Non vos parece curioso? Foi un pouco despois, Non vos parece moi curioso, e desde aquí vou dar unha idea para o mellor alguén que queira forrarse, que non o digas, é que non teño tempo para todo isto, pero que os produtores de mazás pinten as súas mazás e lle den a forma, lle perfilen a forma de Apple e as vendan como 10 veces máis caras, igual que fai Apple, simplemente a un teléfono que lle pon eso, pues, o mellor se pos gris, fai alguna cousiña máis, pues, que a mazá, eu que sei, que non leve bicho, sabes, que garantice un poquito de transgénico, sí, un poquito aí, que se pone un poquito máis grande, un pouco máis sabrosa, genética, e que claro, mazás a 4 euros. Tes, no Carrefour tes as mazás, non, unha. Non, claro, ou máis. Claro. Xa que se velen así, Non me extraña que ninguén tome mazás. Unha mazá que chocada, 50 céntimos. Super sobrevalorada, Por eso dixen 4 ou 5 euros unha mazá, está bien. A peor fruta de todas, a mazá. A peor postres bien. A peor non sei, pero están ben en postre. Sí, crumble, sí, eso sí, eso está rico. Pero sí, a fruta como tal, a compota tamén está. Non me gusta. A fruta como tal é aburrida. Como a NPC das frutas. Como a leituga das verduras. Sí, pero a leituga é un complemento bo para unha ensalada. A mí non, tío, hai canónigos, hai rúcula. Bueno, estaba falando de igual es da iceberg. No, a leituga. Sí, a típica leituga de ensalada de cole.
moi fibrosa. Sí, non mola. Non mola. Bueno, Celulosa pura. e agora quero presentarvos o que vin outro día, que eu creo que isto nos pode dar moitísimo xogo, Vale? que temos que consensuar, e desde aquí é onde digo que invito a noso fandom, sino os que escoitan a parte musical, que son poucos, pero se alguén lle gusta isto, eu creo que é interesante, dentro de, aparte de recomendar un disco ou que sexa, enfrentar dous discos míticos entre eles, en plan, canción 1 contra canción 1, cal escolles? Facemos unha votación entre os tres e despois decir que disco é mellor barra máis completo. E mola bastante, rollo, primer disco de Arctic Monkeys versus primer disco de The Strokes, por exemplo, que teñan o mesmo número de cancións. Gana Arctic Monkeys. Sí, pero é gracioso enfrentar canción a canción, porque de repente entras en uns dilemas bastante feos. Sí, eso é certo. Entón, esta semana poñémonos a buscar dous discos que nos molen, escoitalos, podemos escoitalos indo a Palencia, por exemplo. Sí. Ahora que teñen uns cascos de 800 millones de euros. Va, increíble, Que Buah. levan unha maza. No. Buah, o sea, que No, podrían no, costar Pero valen 800.000 millones de valen euros. casi igual. A mí me costaba menos gustaba na oferta, pero vale igual. Sí, son bons cascos, a verdad. Bueno, pois facemos iso. Bien, o sea, hoxe non deixamos recomendacións musicais por luto, por culpa de Spotify, cortar Spotify. Chicos, hai que seguir triangulando como se fósemos Kravitz dos Anxos. É que pareces unha cresta de galo, tío. Pero que queres que sexa? Eu son un Illuminati. Xuta os No, dedos. entre esto ou esto. Pero O sea, cando Carlos di que ten pouca propiocepción, Non teño non é propiocepción. consciente que ten os dedos abertos. O sea, non ten ninguna propiocepción. Non teño propiocepción. Eu sei como- Eu non sei o que estou facendo. O sea, non sei como non caes facendo deporte. Caio. Claro, por eso Pacheco. Por eso se manca. Pacheco. Caio Paxecos. Bueno, beixiños. Beixiños, Beixiños, vémonos en Illuminatis. Por que Palencia. empezamos a facer isto? Non sei, pero é gracioso e de momento gañamos todos os partidos. Vémonos así en Palencia, en Ourense e esperemos que cunha xeira de vitorias maior que a de Leima Coruña. Oh, yeah. Wow. Outra vez, beixiños.